Buenas noches, buenas noches. Felices finales de lunes. Poco complicados después de lo que nos estamos empezando a acostumbrar. Pero lunes, una vez más, en un postpartido que nos vuelve a dejar una derrota del Celta en Balaidos. Se le sigue resistiendo al Celta ese sumar de tres, por lo menos delante de su afición. Veníamos, curiosamente, de una lista de 5 victorias seguidas, incluyendo, pues bueno, por supuesto, la Europa League, la Copa del Rey y demás. Pero lo que viene siendo la Liga en Vigo, seguimos con ese meigallo, se le puede llamar así, a un partido en el que, lógicamente, creo que todos estaremos de acuerdo en que el Fútbol Club Barcelona mereció más, que el Celta compitió de tú a tú los primeros 45 minutos, que recibió goles difíciles de recibir, de encajar, de la forma en la que llegan, el minuto en el que llegan. Y a partir de ahí, bueno, pues 45 últimos minutos que seguramente esa larga lista de partidos, ese jugar 3 competiciones y demás, la acabe mermando. Y una derrota que yo creo que no debe preocupar a absolutamente nadie. Creo que nos vamos a sentar todos aquí hoy sabedores de que el Celta fue capaz de competirle muy bien al Barça. Venía un Barça que simplemente había ganado 2 partidos en los últimos 10 años en Balaídos, en Liga. Que no traía jugadores como Pedri, pero que sí traía jugadores como De Jong. Que no traía quizás a jugadores como Joan García, pero que sí traía a Chesney, que creo que no cantó para nada. Y que es otra liga, amigos, que no nos flagelemos más de lo habitual. Un señor que tiene 30 y pico años que se llama Robert Lewandowski, que cada vez que ve el Celta en el calendario se frota las manos porque sabe que nos va a hacer un roto en cualquier momento. Y a partir de ahí, pues ahora vuelve la liga de verdad. Yo de verdad os lo digo, No sé si es por todo el ambiente que se genera a lo largo de la semana. No sé si es porque las faltitas cuando vienen este tipo de equipos y las pequeñas decisiones arbitrales te van mermando, aunque creo que no fue el partido más señalado en este aspecto, ni mucho menos en los últimos años. Pero yo, amigos, estoy más cómodo peleándome con el Mallorca, peleándome con un central del Getafe que de repente lo va a fichar del Alavés y acaba yendo al Valencia. A mí dame de eso. Yo el tema Barça, Madrid, Atlético me cansa un poco. Creo que lo de ayer fue un quiero y no puedo. Ver cómo un equipo te somete con el balón en tu propio campo, sobre todo en esa segunda mitad en la que el Celta, ni con la entrada de John Abdelawi, que mira que lo intenta el chico, pero le falta aún, le falta. Ni con la entrada del propio Iago Aspas, ni con variaciones tácticas de las que luego hablaremos. Iago Aspas en punta, Brian Zaragoza por la derecha en algún tramo. Bueno, creo que tenemos alguna cosa interesante para comentar. Seguimos en media tabla, tranquilidad. Y a partir de ahora, pues a pensar en que este parón de selecciones le puede valer al Celta para hacer un poco de reset, para volver a cargar un poco las piernas, aunque hay algún jugador, especialmente alguno de Tomiño, que no, parezca que no le haga falta demasiado descanso para volver a tener fuerzas. Y así estamos, amigos, así estamos. ¿Cómo estamos, diremos? Pues estamos, hombre, no sé si jodidos es la palabra, después de esa derrota, pero tampoco nos vamos a volver locos, ¿no? Yo es que esto, no lo sé, no me quita el sueño. Igual en otros años, cuando era más jovencito, pues estos partidos decía, Dios, tenemos que ganar al Barça y salir en Deportes 4 toda la semana. Bueno, que vayan con Dios, que ya vendrán otros y así está el Celta, amigos. Esto es lo que nos interesa a nosotros. De 13 con 13 puntos. Salimos a más de un punto por jornada. Bueno, tranquilidad. Yo tranquilidad, sinceramente. No sé cómo estéis vosotros, además de muy callados, pero hombre, entiendo que se hace complicado teniéndolo ahí, ¿no? Porque el Celta realmente le cae ese penalti antes de los 10 minutos, si no me equivoco, en un momento del partido en el que no había pasado gran cosa. Después es capaz de empatar, te vuelven a meter dejando a Robert Lewandowski, que no es dejar un central del Levante prácticamente solo en el área pequeña con un centro lateral.
Vuelves a meter un golazo por parte de Borja Iglesias. Parece que le puede dar la vuelta al partido, que esto ya lo has visto. Y llega ese gol de Lamine Yamal también con mucha fortuna, que acaba rematando pues finalmente Robert Lewandowski en la segunda parte para meter el hat-trick. Y yo creo que ya acabar con cualquier esperanza del Celta. Bueno, pues es lo que hay, amigos. Es lo que hay. Buenas noches, Jaime Soto. Voy a abrir por aquí el Twitch también. Que luego se me queja Hatalim especialmente de que no leo Twitch. Mentira, mentira, sí que leo Twitch. Siempre leo Twitch. Y espérate, porque os tengo que poner aquí también a vosotros, ¿no? Vamos a ver. Copiamos esto. ¿Qué grado de insatisfacción traéis hoy? ¿Estáis realmente jodidos porque ha perdido el Celta? ¿Os lo esperabais? ¿Os esperabais otra cosa? ¿Duele por la forma? No lo sé. Yo no sé qué decir, ¿eh? Bueno, yo solo sé que está Jaime Soto por aquí, siendo educado y dándole buenas noches, y eso merece que lo pongamos mínimo en pantalla. Mirad lo que os digo. Esto me interesa especialmente. A ver qué dicen nuestros queridos eruditos del fútbol. Pero... A ver. Aquí está. Nos vamos a Sofascore a repasar la posición media de los futbolistas del Celta. Y sobre todo, si le damos aquí a mostrar sustituciones, nos sale una Macedonia, ¿no? Ya Aspas, mirad dónde está. Pudo estar más por aquí que por aquí donde se le suele ver. Bueno, lo del Awi ya prácticamente emparejado con el portero, el Barça. Brian Zaragoza, que parece más tirado a banda teniendo en cuenta, pues mira dónde se pone, que se pone en la línea, ¿eh? Que es el episodio aquel de la que se avecina de Coque. Pisa la línea y no te muevas de ahí. Lo vimos en menos minutos por aquí, bueno, cositas. Y Lais Moriba casi de pivote, pues no diría, ¿eh? No diría, fíjate. Sí es cierto que, claro, el Barça te somete, te hace estar un bloque bajo y, pues, lógicamente todos los equipos bajan un par de escaloncitos, pero... Me gustó el partido de Ilais, ¿eh? Creo que está en un nivel que empieza a ser un Ilais del que hablar seriamente fuera el Celta. Por suerte o por desgracia. Tenemos por aquí al señor Pablo Durán. Atención a esto. Posición media de Pablo Durán más atrasada que Sergio Carreira. Creo que se entiende también de esta forma lo poco que se pudo ver a Lamine Yamal. Creo que es un acierto total de Claudio Giraldez y un acierto total de Pablo Durán, que vuelve a ser un caballo para ayudar tanto arriba como sobre todo atrás a un Sergio Carreira goleador. Atención. Leía, si no me acuerdo mal, en Atlántico Diario. Hemos desbloqueado ya la forma final de Sergio Carreira. Ojo. Goleando al Barça. Qué barbaridad. Creo que el sentimiento de Jaime Soto puede ser un poco el que tenemos que tener todos, ¿no? Perdimos. Contra Olmo, Yamal, Lewandowski y los demás, nada que reprochar al Celta. Ni más ni menos. Ni más ni menos. O sea, no creo que haya que darle mucha más vuelta. Hablaremos, por supuesto, de lo que nos dejó el partido, que creo que es un partido puntuable por parte del Celta. Creo que regala bastante al Barça, más allá de que luego el Barça pues te genera, te domina, etc, pero si no es por detalles, creo que el tema de la línea del fuera de juego se lo coge bien el Celta, pese a que luego veremos los datos, cayó muchas veces en fuera de juego. Bueno, cosas amigos, cosas, que es lo que hay. Es nuestra realidad, acabóse. Iván Pérez. El resultado era esperable contra un equipo muy superior. Por lo menos no fuimos perjudicados arbitralmente, así que fue justo. Es que hay que dar las gracias, Iván. Hay que dar las gracias de que no nos tonguen. Es cierto que creo que es más, lógicamente, más culpa de Marcos Alonso que del árbitro, pero ese primer penaltito te tira todo por tierra. Es que qué pena, joder, qué pena damos en ese aspecto de que nunca nos sonríe demasiado este tipo de historias. Veremos si me sonríe a mí la conexión, porque estoy viendo aquí mucho rojo. A ver. Hola. Uf.
Boa noites, Tino, boa noites. Estamos aquí peleándonos contra el wifi. Vámonos, vámonos, vámonos. A ver, voy a cambiar esto. Y nos vamos a meter ya en tertulia. ¿Para qué más? ¿Para qué más? Digo yo. A ver. Vale. Bueno, pues lo dicho. Lo dicho, que quiero saber cómo venís hoy aquí. Si esa racha de 5 victorias seguidas que se acabe ahora es doloroso, es esperable, no afecta en absolutamente nada. No lo sé. No lo sé. Yo creo que sigue habiendo jugadores señalados. Creo que sigue habiendo jugadores muy por debajo del nivel que se espera de ellos. Que siguen mostrando y dando, valga la redundancia, muestra clara de que al Celta le falta algo más en la plantilla. Le falta cierta profundidad, yo creo que en los centrales. Le falta algún jugador de ataque que, bueno, sin Willy Swedberg y sin Hugo Álvarez tampoco le está dando mucha suerte al Celta en ese aspecto. En fin, en fin. En absoluto, la primera parte fue de equipo grande. La segunda yo esperaba más de Brian y Junts. En especial Junts no pudo conectar ni un solo centro bien. Lástima porque nos ha escapado vivo el farsa. Bueno, lo de Jones creo que hay que tener mucha paciencia. Creo que le falta decidir mucho mejor. Corre, se esfuerza. Bueno, en fin. A mí me da la sensación de que por ahora es un Javi Rueda que no levanta la cabeza. Veremos. Dentro todo de una lógica y de un crecimiento que hay que esperar de Noruego y que también total tranquilidad, total tranquilidad. Pero bueno, me gustó más el otro carril que ese, seguramente. Aunque Brian Zaragoza empezara por la derecha y luego a la izquierda, no me gustó especialmente Brian. Y creo que tampoco era un partido que se le pusiera tan en chino para lo que podemos esperar de Brian, ¿no? Metros para correr. Si tienes que tirarle un caño y ganar en velocidad a alguien que sea Eric García, ¿no? Me refiero, no es ni Jules Koundé, ni es Valde por el lado contrario. Ni es Lamine Yamal, que sí que se lleva un caño. Bueno, no sé. No sé. Tema Mingueza. Hablaremos del tema Mingueza. Bueno, creo que tiene aristas el tema Mingueza. Vamos a meternos aquí ya rapidísimamente. Hola. Hola. A ver, un momento. Pinchamos aquí en directo. Non vai. Un momento, que non vai. Non vai. Entre as dudas, que saibas que non vai. Pero atención porque vai. Vamos aí, ahora sí que vai. Boa noite, María Seijas. Como Vai, andamos? vai. Boas Vai. noites. Vai che boa. Boas noites ás persoas. As persoas e os animais tamén. Que haberá algún que nos este escoitando tamén por aí. Animais hai moitos por aí. Animais hai moitos, tes razón. Ten que haber de todo, Mario, ten que haber de todo. Hoxe non te vou pedir que estés feliz, pero creo que tampouco deberías estar triste. É a miña No, para nada introducción. estou triste. Non estou triste. A ver, a primeira reflexión que quero facer é que cando se xoga contra este tipo de equipos, sexa o da capital ou sexa este, hai que pensar que non xogamos coas mesmas reglas, porque a nivel financiero, etcétera, xa non xogamos coas mesmas reglas, non xogamos coas mesmas reglas en moitos aspectos. Máis que nada porque tamén, pois, masa salarial, bla, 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 isto non é a NBA precisamente, donde todos E teñen ademais, pois, Marco, uns topes salariais, un tal, ademais, iguales, Mario, donde a min dame, historias. eu non sei realmente se o Barça, que non sei se un equipo que teña máis ou menos débeda, terá que vender este ano por 32 millóns. A ver a nariz que non sei se vai ser o caso. Fíjate É unha ti. cuestión curiosa. En fin. En plan, a chupar palancas, é o que é. É o que nos tocou. En fin. Básicamente, creo que o Celta... A ver, puntualmente... Quer decir, porque a min realmente o xogo que utilizou o Celta para este partido para xogar ao Barça, sobre todo na primeira parte que o fixo moi ben, gústame, pero contra o Barça, ou gústame contra un equipo así puntual.
sí que me parece un pouco preocupante o tema de querer facer este tipo de partido mellor en máis partidos cando mellor pois como contra o Elche ou alguén así, non? Quero dicir que non é o Barça, que ti mesmo tes xogadores de talento como para discutirlle a posesión, Bueno, o xogo de máis e iso. Pero contra o Barça sí que creo que Claudio saiu cunha idea acertada exacto. e que o fixo especialmente ben na primeira parte. Que pasa? Que o Barça e sobre todo que Hansi Flick tamén, quero dicir, chegou a metade o descanso do partido, o Barça fixo os axustes e creo que a presión e os axustes foron moito mellores porque había moitas xogadas onde a defensa do Barcelona non sabía quen tiña que ensaltar a quen, etcétera, etcétera, porque o Celta facía aí moi ben, o sea, Borja recibía un pouco máis abaixo e incluso os dous xogadores máis de banda e todo iso, bueno, Pablo Durán algunha rompeu tamén, pero sobre todo quenes estaban rompendo moito as espaldas pois era o propio Ileis Moriba, era Sergio Ajá. Carreira, entraban desde segunda liña, donde o Barça sí que lles costaba moito identificar pois quen tiña que saltar, quen tiña que seguir despois facer o cambio para atrás, o cambio entre compañeros de avisar Ujú. colle o Basti e tal, e aí o Celta estivo moi ben. En canto o Barça xustou, pois demostrou o equipo que é, está claro. Na segunda parte, pois creo que foi un monólogo do Barça. O Celta apenas tivo oportunidades nin ocasións para saírse coa súa e, bueno, creo que era de esperar tamén que poida pasar isto, non? Porque, quero dicir, sí que é verdad que tiñamos unha racha positiva en Balaídos con respecto ao Barça, pero hai que pensar que bueno, que é o equipo que é. Bueno, nada, para min, independientemente de que é un partido que cos que seguramente non se poidan sacar demasiadas cousas porque é un rival demasiado excesivo ou iso, sí que se saca algunha. Para min especialmente preocúpame moito o estado de forma xa o levamos dicindo tempo, pero preocúpame moito o estado de forma de Marcos. de Marcos Alonso. Preocúpame moitísimo. Despois, pois, quero dicir que tamén, pois, por exemplo, Mingueza é, para min, unha de cal e unha de area, os Sí, partidos. sí. Sale despois Giraldo justificando que non estaba demasiado ben físicamente, bla, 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 pero que creo que non era unha cuestión de que estivera ben nin mal, creo que, por exemplo, no gol, que creo que teñen bastante sorte nesa ocasión que se vai Rashford e dribla hacia fora, e acaba pisando casi liña de fondo e manda o pase atrás que desvía Ilais Moriba e que lle acaba caendo a la miña mal. Para min xa é mala sorte de por sí, pero creo que se lle foi varias veces e creo que simplemente é cuestión de conciencia, non? Porque quero dicir, eu acórdome cando entrenaba os rapaces pequenos e tal, eu sempre les decía que non hai unha forma exacta de defender, é dicir, poste a 20 centímetros do tipo, fas así, coloca este punto e se acabou. Non. Cada xogador que tes diante ten unhas características diferentes, entón tes que ser inteligente, tes que pensar, é rápido ou é lento? Teño que encimalo, teño que deixarlle máis espacio, penso que aí Mingueza eh, Ujú. estivo moi desacertado medindo nos espacios, sobre todo. Tamén creo que Mingueza hai certos partidos que non sei por qué, pero a cuestión da actitude mata un pouquiño. Mata un pouquiño. Hai dous partidos, bueno, o partido pasado, claro, non vamos a pedir todos os partidos que marca un gol e unha asistencia, que para min eso xa é sacar o sombrero, obviamente, pero houbo algún outro partido anterior donde Mingueza se vía un Mingueza que non deu asistencia ni marcou gol e vimos un Mingueza moi implicado a Sí. nivel de presión, a nivel de... Quero dicir, creo que é o que lle temos que pedir a Mingueza como xogador. Simplemente ese tema de actitude, de estar un pouco máis concentrado e iso, e nada máis. E despois, polo resto, pues, bueno, Pablo Durán descomunal como sempre a súa actitude, a súa loita, a súa desborde e Qué tal, o sea, eu barbaridad, a verdade é que Qué Pablo barbaridad. Durán, Pablo eu Durán. que non entendo como se duda tanto del, quero decir, ollo, digo, este partido en concreto favorecelle, porque para buscar espalda e tal, un tío moi rápido que presiona moi ben e tal. Despois en outros partidos creo que sí que é o que digo, ten que ter un rol máis igual de revulsivo ou que ten moitas veces outro tipo de rol, pero quero decir, o que non entendo é que se discuta que este rapaz poida xogar en primeira división, o sea, penso que o está demostrando e o demostrou xa o ano pasado en cero dudas con iso. Despois, o rol que poida ter xa é outra cousa. Tamén
hai que pensar que aínda pode seguir medrando o Pablo Durán. Hombre, faltaría, Onde non. o lógico Entonces, sería quero pensar dicir, que vai paciencia. ser outro Pablo Durán de Claro, aquí a 5 anos. exacto. O que pasa é que ahora mismo, pues, eu creo que o rol ás veces ten que ser diferente. Pero bueno, sacarlle o sombreiro por este partido, Irais Moriba Arriba e abaixo, igual. Durán arriba e abaixo. Sí, sí, Víamos sí. agora Correcto. posición media dos Correcto. xogadores do Celta, postos aí cos circulitos. Máis adiantado Ajá. Sergio Carreira que Pablo Durán. Bueno, creo que un pouco mostra Ilais do- Moriba do tamén Ilais Moriba tamén outros destacados, un xogador que está deixando tal, que sigo a decir que si el xogase como pivote defensivo para sacar a bola, para tal, coa calidad que ten e todo, e se fose igual menos box to box, ás veces creo que nos daría igual ¿Tú un crees? pouquiño máis, pero bueno, é que tamén o tema é que se faz presión arriba, sí que é un xogador que, claro, que aporta moito. Entón aí, claro, depende. Bueno, Pero bueno, eu espectacular. satisfeito, satisfeito co partido do creo que hai Celta ali en moitas. Xerais. Refiro que hai moitas. Dentro deste mal resultado hai moitas cousas claras que se poden sacar e que se poden sacar cousas positivas. Así que bueno, ahora creo que bueno, era evidente que este é un tipo de partido que se pode Sí. perder e que tal. É o que decimos. Pois que tes que ganar? Pois como se ganou outro día, que tes que ganar se podes a Osasuna, se podes tes que ganar bueno, a esos equipos de abaixo, Oviedo, na casa e fora, ese tipo de partidos hai que ganalos. Contra o Barça, todo punto que rasques, benvido sexa, está claro. E bueno, non se puido, pois Sí. non se puido. Eu non son Mario dos de pensar directamente que, bueno, este é o Barça, non somos o Celta, somos uns pobriños, hai que tirar o partido, pensar en... No, tanto así no, pero no, a ver, hai que pensar que é pero un si dos que entra perdemos na desta quiniela maneira, de... está claro, si perdemos desta maneira eu creo que é un resultado máis que digno, creo que Exacto. os detalles volveron a decidir a cousa. Oye, estou flipando porque quedache congelado mandándolle un grolo a sabe Dios que ese veneno, macho. Que carallo estará bebendo? Aí volviche. Que Aí volvín. Que carallo Deu ser aí un bebes? baixón aí, sabes? Que é eso? Un refresco destos matadores. Matador, qué barbaridad. Esos deben ser os que se mete tamén Pablito Durán para dormir. Porque cousa boa. Bueno, o dito que si é certo que o Celta como equipo penso que xogou o que tiña que xogar, como ben dixeches, creo que o fixe bastante ben, así se entende o gol de Sergio Carreira, especialmente. E a partir de aí sí que creo que volve a haber erros que ben sexa contra o Barça ou ben sexa contra o Puerto de Vega, pois están costándolle moito Celta. Xa non quero falar do balón parado, pero que cada vez que chega un centro lateral, ostra, é que xa non é de estado físico, xa non é de... Quero pensar que nin de concentración, pero de estar no sitio, non sei. O primeiro gol de xogada, o segundo partido, abúrrame, de verdad. Ver esos goles, xa non vou falar eso. Despois de mala suerte, o gol de Lamine Yamal, e o gol que xa acaba de matar o partido, ese cuarto gol do Barça, terceiro na conta personal de Lewandowski. Bueno, pois volve a falar do que lle custa o balón parado o Celta en defensa e tamén o que lle custa en ataque, que eso xa outro cantar. Pero sí que é certo que ese segundo gol de Lewandowski, despois de levar un mazazo de que che piten un penalti un pouco estúpido realmente, porque daba a sensación de que, bueno, o Barça xa se coloca para sacar o córner sin moita protesta, se o tiro non pegara en Marcos Alonso parecía que era fácil para Radu, e xa te podes 0-1 abaixo contra un Barça que che cambia un pouco o panorama. Eres capaz de reporte con ese gol de Carreira e outra vez deixar só a Lewandowski en área pequena. Creo que hai que señalalo, que non é froito de que estés ante un super equipo, sino que os centrales do Celta están vivindo un arranque de tempada moi frouxo. Sí, bueno, a ver, de todas maneiras, creo que os centros laterais agora mesmo xa non son a preocupación que foi antaño, non? Quero dicir, está claro que non é algo no que brillemos, está máis que claro, pero tamén creo que non é precisamente pois tampouco algo polo que esteñamos absolutamente sempre recibindo goles cada partido, como era eu acórdome na época Coudet, que eso era día sí e día tamén.
O sea, centro lateral, gol, centro lateral gol. Tamén sai un pouco máis o porteiro, Sí, pero bueno. A ver, sí que creo bueno, que o Celta que sí que sigue tendo os seus debes. Penso que no gol, se mal non me equivoco, Starfelt penso que non sae nada, o sea, porque aparte ten a posibilidade de sair para despexar cara adiante, o sea, que ten o balón de cara, penso que defende bastante mal ese centro. Pero tamén quero dicir que o propio Rashford, Rashford creo que encentra, non estou seguro, creo que sí. Sí, creo que sí. Mete un centro espectacular e, bueno, Lewandowski desmarcándose nesas posicións Bueno, o esperable. se non é top 3 mundial, pouco lle, sabes, pouco lle falta ahora mismo. Digo, a día de hoxe hai cos anos que ten aínda. Entonces, quero dicir, está claro bueno, que ese gol que sí que é o de sempre, centros laterais, esas cousas, pero bueno, refírome que sí que melloramos nese aspecto bastante. E bueno, cabe decir que moitos destes problemas tamén se solucionan non deixando centrar tan cómoda a xente de banda. Non sei se me escoita, que os vexo parados. Ahora un pouco mellor. Estou bebendo bastante frouxos hoxe, Non sei que pasa aquí neste Non sei que pasa. Pero... Non sei que pasa, non sei, pero está, agora ven. sí que está Agora ven. Vexo volver. Vale. Bueno, o dito, que en plan, que creo que esos centros para paralos e para digamos que non é só cuestión dos centrais, senón que non deixar de centrar ben os extremos do rival, pois é fundamental, non? Pero aí entra en xogo tamén un Mingueza completamente superado que entre unha liña con Rashford e Valde. Entonces, todos podíamos pensar que este home non lle iba a dar. Bueno, eu que sei. No, pero por eso digo que aí hai que encimar, quizás nesas ocasións, claro, sí, cando hai certas veces que hai que encimar e tal. Para mí Mingueza estuvo súper desacertado a nivel defensivo, a nivel ofensivo sí estuvo algo mellor, sí, pero sí, algo así. Pero que totalmente estuvo rebasado todo o partido, todo o partido. Bueno, dixo Claudio, en fin, si non me equivoco, con respecto co tema de Mingueza, Mario, que foi un erro del non cambiar a Mingueza no 40. Non querer cambiar esa ventana porque xa estaba mal, xa andaba con os problemas gastrios. Quere quitar ferro ao asunto Claudio, como sempre, protexendo, sendo un entrenador inteligente, e bueno. En fin, e despois con respecto aquí, que dice en absoluto, porque claro, antes falamos do tema, dice, no, lo de Porviño somos el Celta, se tiene que acabar, tal. Digo, eu en ningún momento, en ningún momento, nin digo somos Porviños do Celta, nin nada polo estilo. Son das persoas que cree que se pode competir, bueno, o exemplo máis claro estuvo no Leicester o día que ganou, o ano que ganou a Liga e cousas así, que se crees no que faz, traballas sendo a nivel profesional, estamos falando, non en outras situacións da vida, non vendamos ese discurso que non vamos a comprar, se non me refero en altos niveles, si se pode competir 11 contra 11, si se poden facer, non, quer decir, facer un milagro dese tipo é casi imposible, pero pódese competir todos os partidos, todos. Que pasa? Que o que digo, hai que ser conscientes, entra sempre nas quinielas que xogar contra este tipo de equipos, pois que, digo, obviamente jódeme menos non levar os 3 puntos contra o Barça que che veña a sacar aquí os puntos o Elche, a pesar de que está xogando ben e que está arriba na clasificación e todo o que ti queiras, pero a min ven o Elche aquí a Balaído se me gana, eu pois non estou contento con iso. E bueno, dito isto, creo que debemos saudar e mandarlle un chucho no cu aquí ao noso colaborador e amigo Antón. Solo faltaba, desde a mansión de despacho que ten nesa universidade aparece o señor Antón García Fernández desde Jackson, Tennessee, para falarnos dunha nova xornada na cual o Celta pois non sai moi ben parado. Que tal, Antón? Pois moi ben, non estou en Jackson, Tennessee, senón en Martin, Tennessee, porque aquí estou na universidade, pero sí, estou no despacho, teño así uns minutiños, unha horiña máis ou menos antes de voltar para casa, porque ademais esta noite imos estar baixo cero por aquí,
Con 2. Entón teño que chegar a casa antes de que chegue o xeo. Así que bueno, eu calculo que agora son as 4:10, pois se saio sobre as 5 todo ben. Así que teño un pouco de tempo para falar con Bosco. O Celta non sabe ben parado, pero eu levo toda a tempada dicindo que a min non me gusta como xoga o Celta en estes 2 partidos. Fronte ao Dinamo de Zagreb e fronte ao Barça na primeira metade, sí que penso que a imaxe foi mellor, sobre todo, por suposto, no partido en Zagreb, pero a primeira metade contra o Barça a min non me disgustou en absoluto, pero claro, na segunda metade, sobre todo despois dese gol psicolóxico do Barça que se podría ter evitado, pois na segunda metade xogouse o que quixo o Barça, que foi a ben pouco, e o Celta realmente tivo poucas oportunidades de empatar o partido e finalmente acabou por perdelo. Así que, bueno, unha cousa é o que eu vin do Celta ata o partido de Zagreb, outra cousa na que vexo que vai mellorando un pouco a cousa son estes 2 partidos, pero no partido do Barça xustamente ata ese terceiro gol, non? Sí, Cando pode faso ser. máis difícil, que é despois dun penalti que para min, por moito que diga o señor Asubío, é un bastante dubidoso, Subío, cabrón. despois Para min é claro, para consigues min é claro. empatar e despois marcan un segundo gol e consigues empatar outra vez, pois que xustamente no tempo engadido da primeira metade metan o 2-3, pois para min iso sí que foi chave neste partido. Mellora a imaxe do Celta en Zagreb na primeira metade fronte ao Barça, pero claro, faltan moitas cousas todavía que mellorar, e bueno, eu manteño no que dicía pois xa hai varias semanas, que a min non me gusta como xoga o Celta, pero vexo sí unha pequena melloría nestes 2 últimos partidos, a ver se a pesar da derrota, pois as cousas van mellorando e vai Claudio pois construindo sobre estes alicerces, non? Seguro que sí. Comentaba por aquí Rick Pepinillo a modo de crónica do partido. Tuvimos mala noche en defensa. El partido era puntuable, pero en ataque estaban tiesos por el desgaste del jueves y la primera parte. Pensé que iba a meter a Jones titular. Bueno, de Jones creo que hai que ter paciencia. Hai que ter paciencia con Jones. A ver, para min chega ese gol de Lamín antes do descanso. Penso que se a cousa fora empate o descanso, o conto iba a ser parecido. O sea, penso que darlle a batuta a Frenkie de Jong e defender que a pelota en campo do propio Celta por parte do Barça acaba de matar o Celta, posa a correr o balón porque lóxicamente o Barcelona monopoliza toda a pelota e a partir de aí creo que sí se notou que moi pouquiño, o sea, chegaban as ocasións do Celta a cuantagotas, cos refrescos que non sei por que non sei se un pouco máis ansiosos do habitual, tendo en conta a ansiedade que teñen xogadores como Brian Zaragoza ou como Jon Abdelawi habitualmente. Pero bueno, creo que un plan de partido que cando chega o minuto 45 e pito o árbitro, pois é máis ou menos o que o Barça podía non pensar como ideal, pero sí que decir, vale, agora temos moito que gañar porque o Celta basicamente vai sufrir. A partir de aí, bueno, falaba Claudio de que botou en falta xogadores de refresco como o propio Hugo Álvarez, como o propio William Swedberg para mover un pouco máis arriba. Creo que tamén se entende un pouco pola necesidade que ten o Celta que o troco de Mingueza sexa Javi Rodríguez e non sexa, bueno, outra cousa máis natural como penso que teria sido Javi Rueda nunha situación normal. E con todo en contra, pois moi pouco do Celta. Non sei de inicio, eu antes de entrar ao campo encontreime con Alex e con toda a tropa, iban ali os 5, e digo, non vi nin 11, e díxeme, o esperable. Pensades que realmente era o 11 esperable? Porque creo que era, eu xa me adianto, das poucas aliñacións de Claudio que podíamos acertar aquí unha noite. Sí, salvo Manu Fernández por Javi Rodríguez, que é o único que eu tiña en mente que fallei, o sea, penso que o resto acertei, o sea, en plan de feito, eu que digo, como teño no Futmundo todos os xogadores de Celta, pues solo fallei esa. Solo fallei a de Manu Fernández. Así que para mí si era esperado ese 11.
Eu estou de Sobre todo acordo. despois sobre todo despois de haber visto o tempo que xogaron os xogadores o xoves e todo. Penso que foi, digamos, Consecuente co que hai, sí. exacto, sí, por dosificar, tamén por estilo de xogo, por todo. Satisfeito co 11, Mario? Sí, porque era o esperaba, quer decir, satisfeito. Sí, máis ou menos, sí. Sí. Sí, A ver, cabe estou decir, contento. claro, cabe decir que é o que digo, o Barça lle xogas así, desa maneira. Quero dicir, a min o tema creo que é acertado e intelixente intentar atacar as espaldas do Barça porque deixas moi descubertas. Tamén quero dicir, a mí non me gusta. Quero dicir, a min gústame outro tipo de Celta, a min gústame o Celta que ten o balón e a min gústame o Celta que somete aos rivais. Obviamente, iso facelo co Barça é moito máis complicado, pero Pero eu recordo o noutros partido do anos Celta fomos sometendo. capaces de facelo. Exactamente. Fomos capaces de facelo ao Non hai Barça. tanto. Ao Barça e outros equipos. O que pase que, bueno, pues, bueno, Agora por podería eso o tamén ás Celta veces xogar a eso contra este Barça. Este Celta contra este Barça. A ver, para min este Barça foi un Barça pois bastante mediocre realmente, pero que é certo é que o Celta, eu penso que optou por unha mestura de presión arriba e despois ese intento de pola banda, sobre todo pola banda dereita, buscar as costas o Barça. Estou de acordo con Mario. Penso que é lóxico, non? Tendo en conta a tempada que ten o Celta, tendo en conta o contexto do partido, o 11 é lóxico, mesmo diría tamén que a bueno, a táctica, a estrategia ten sentido, non? De feito, na primeira metade funcionou bastante ben, non? Hombre, sin duda. Porque os ataques do Celta viñan prácticamente todos por dese xeito e por esa banda, non? O que pasa é que, bueno, despois dese 2-3, evidentemente Hansi Flick coñece ben o fútbol e deuse conta facilmente de que tiña que parar ese tipo de entradas pola banda dereita, sobre todo, non? Entón o Barça dormiu o partido na segunda metade, realmente. O Celta non tivo, eu penso, na segunda metade moito balón, e cando tivo, pois, tampouco fixo moito co balón e moito dende un punto de vista de crear perigo, non? O Barça fixo prácticamente o partido que quería na segunda metade e foi dormir o partido, non? Sí. Así que, bueno, pois non funcionou porque o Barça é o Barça e porque o Celta na segunda metade pois estaba xa nun modo no que era evidente que podía estar xogando moito tempo e non ia empatar o partido, e moito menos pois gañalo, non? Así que, bueno, pois é un deses partidos, como di Mario, pois bueno, non é que contes que vayas perder co Barça, porque hai outros equipos que empatan co Madrid, que empatan co Barça, mesmo que gañan, pero claro, entra dentro do Ten moitas do papeletas. posible. Ten moitas papeletas Sí, para que se fagan. a mí o que máis me preocupa de todos os xeitos é a facilidade coa que o Celta lle meten goles, non? Sin Iso é duda. algo que realmente está sendo un dos grandes problemas desta tempada, porque é certo que o Barça, cando chegaba, non é que chegase sempre con perigo, pero daba a sensación de que con moi pouco o Barça podía facer gol, e de feito así foi, non? Porque 4 goles neste partido, onde o Barça realmente non domeou o partido en absoluto, En absoluto. pero sí que na segunda metade foi quen de dormilo e de xogar o que eles querían xogar, e o Celta non tivo resposta, claro, nesa segunda metade. E máis, diría que domina máis o chat en absoluto de que o Barça dominara en absoluto o partido. Bueno, unha cousa lamentable o que acabo de decir, que non sabía nin por onde empatalo. Unha cousa, falando de inicio de partido, que pensades do tema estrella da rolda de prensa de Claudio Giraldez, de que danlle unha ficha con 11 nomes do Barcelona, adestra antes do partido, calentamiento, vamos a decir, dunha forma, dá unha charla prepartido dunha forma, e cando están os xogadores de inicio xa escoitando o himno e sacando as fotos, Dani Olmo quita o chubasquero e pasa para dentro en lugar de Casado, co que supón e cas similitudes que ten Dani Olmo e Marc Casado neste caso.
Non sei, a min, bueno, xa me empeza a tocar o nabo ter que entrar en Twitter e ler que Claudio Giraldez é un cateto e que dice isto porque, atención, pasou polas canteiras do Madrid e do Atlético de Madrid. Ca Wikipedia na mao metendo capturas a xente. Bueno, vale, siguiente nivel. Eu iba na radio escoitando ese tema porque non me dera conta de que realmente houbera ese cambio respecto ao que poña no 11, non? E digo, joder, pois a verdade é curioso, debe haber algún tipo de penalización por isto? Como debe ser a cousa? E despois escoito que precisamente Claudio Giraldez comenta eso, que bueno, na súa opinión, lóxicamente, o regulamento di que adiante, que todo en orden, pero que quizáis habería que darlle unha volta e que se tú tes 11 xogadores nunha lista que tal, que se pode caer unha última hora non por mala fe nin por absolutamente nada, sino por lesión, por molestias, porque nace a filla, polo que sea, pois que polo menos conte como un cambio si ese rapaz vai estar no banquillo, é dicir, non está lesionado de gravedad nin de nada, e na segunda parte entra como cambio, o sea, é unha carambola que a min sí que me parece levar o regulamento ao máximo de tensión. Non sei que pensades vos desto, se habería que dar unha volta, se é simplemente curioso ou que opinión vos xerou esta situación. A verdade é que canto menos sorprendente, raro, non sei. É raro. Que, non sei, quero dicir, non sei se é porque Hansi Flick se dá conta do que quere facer Claudio, non sei se é porque realmente Marc Gasol entra en unha cagalera ou algo, non sei se é porque, quero dicir, é que non sei. A verdade é que obviamente eu entendo perfectamente a Claudio que lle fastidie porque preparar un partido que o tes que preparar a milímetro, quer dicir, non só vale que o prepares ben, senón que tenche que sair o partido perfecto e ti tes que estar moi acertado para sacar puntos contra estes equipos, porque como falábamos ao principio do programa e como decía eu, tú xa xogas en inferioridade desde que empeza a liga, con presupuestos, con xogadores, con etcétera, etcétera. Con árbitros. Non é unha liga xusta, incluso con árbitros, toda a razón. Entón, joder, pois si encima nese momento che fan esa triquiñuela, chamalle X, non sei por que foi, pero eu que distí. Que menos que conte como un cambio, non? Quer dicir, ti tes que dar a alineación X antes de tal, se despois ocurre unha mala sorte, pois mala sorte. Pero polo menos que conte como un cambio, porque senón machiño é que non poida, ese xogador non pode xogar despois no partido, porque claro, igual por aí, non, porque que se xunta todo. Depende un pouco para min depende un pouco de cal é a filosofía do regulamento, non? En canto a exixir que os adestradores publiquen un 11, non? É dicir, é a intención do adestrador iso ou é algo pois que non se pode cambiar ou que xa é pois algo que co que ten que seguir adiante, non? Entón, se o regulamento pide que o adestrador publique un 11, iso ten que ter unhas certas consecuencias. Porque senón, que sentido ten? Claro, non, pero porque incluso a reacción, no, do propio adestrador de que lea 11 de enfrente e diga, pois espera, entón, en vez deste. Que se podría explotar moito máis esta norma a mala conciencia, quero dicir. Pero para iso é o que quero dicir. Se o regulamento permite iso, entón eu entendo que o regulamento entende que o 11 é intencional, é dicir, é a intención que ten o adestrador de meter esos xogadores no campo. Pero se non penaliza por cambios, entón é que o regulamento non lle importa realmente que ese 11 sexa o que despois saia ao campo ou non. É que ahora dan, claro, pero digo, ahora dan ganas de coller, mandar un 11 tal, logo presentas no momento 3 cambios. Ou todos os cambios, claro, os cambios que te dé a gana. E tú das un 11 como que tal, sacando un esquema que parece que vas a xogar con 3-5-2. Sei que sei, claro, a min é pouco serio e impropio dun clube que é mes que un club que eles mesmos din como o Fútbol Club Barcelona, non? Vamos, é cousa que normalmente non ocorre. Se ocorre por unha cuestión de saúde, tal e cual como dicíades antes, bueno, pero mesmo nese caso
tería que contar como un cambio, porque se 11 é 11 que ti vas sacar, se despois non podes sacar a un xogador pola razón que sexa, tería que contar como un cambio. O que pasa é que o regulamento non prevé esa opción, non? Pero non ten sentido, ademais, que despois o xogador saia, porque entón sí que empezamos a pensar que hai unha razón máis aló do problema emocional, físico, etcétera, non? O lóxico sería que ese xogador, ademais de contar como un cambio, pois non puides entrar despois no partido, porque se entra como realmente entrou, pois entón dá a sensación de que 11 non ten ningún sentido definitivo ou final, non? Entón, para que facemos 11? Para que os xornalistas poidan dicir este 11, imos comentar. Non debería ser para iso. Normalmente non ocorre que se presenta un 11 despois se cambia, non? Entón, eu non o entendo. De todos os xeitos, é evidente que cando un equipo como o Celta xoga contra Madrid, contra Barcelona, mesmo Atlético, sae xa nunha desvantaxe de un gol ou dous, prácticamente, porque tamén a facilidade coa que os árbitros pitan penaltis en contra do Celta ou de equipos pequenos nesta situación, que despois poden dicir que co regulamento na man pois sería penalti e tal e cual, pero o problema entón é que o regulamento non funciona, porque se o regulamento non prevé estes cambios de 11 contando como un cambio, se o regulamento pita como penalti esa man de Marcos Alonso, entón o fútbol xa deixa de ser fútbol. Porque Bueno, porque pues, unha man que eu estou en desacordo. Eu creo que sí que é penalti claro para min, pero bueno. Para min Bueno, non, realmente. esperémonos o Explico, penalti. Esperémonos o penalti. Pero vamos, non. Porque creo que cando Marcos impacta, o tema, se ten a mao pola mitad como a ten, pero non a ten un movimento, vale, pero é que Marcos fai como un gesto así de mover a man, e creo que abarca e tapa moito, creo que, bueno, aí non sabes a intencionalidade que pode ter Marcos, non sabes tal, o sea, Bueno, para min é deixemos penalti. o penalti para máis adiante, quedámonos Pero bueno, o que quero dicir co con iso é regulamento. que un equipo como o Celta xa sae en desvantaxe contra estes equipos para que aínda por riba, pois o adestrador poida facer o que lle dé a gana co 11, non? A mí iso non me parece lógico. A ver, eu estou do lado un pouco máis da casualidade. O sea, aquí sí que hai dúas vertentes. Jatalim que nos dice como vai contar cambios se o partido non empezou, o regulamento di que podes facer o que queiras antes de que empece o partido. Non sei se di exactamente iso o regulamento, pero parece que é un pouco Pero entón, para que tres que publicar un 11, non? E despois hai outra vertente, hai aquí no chat temos a Manuel González que nos di: unha vez entregada la alineación al árbitro, como era este caso, si se cambia un jugador, tiene que contar como cambio. Eu non sei si isto é moi radical. Quero dicir, si tú das unha alineación que, por certo, moitas veces non é unha hora antes, sino que é unha hora e pico antes, que lle das o delegado de turno, despois hasta que se publica nas redes e demais, suele chegar aí a hora, pero suele ser algo antes. Hai un quecemento previo, salta o teu porteiro e mancase nun ombro, bueno, pois eu entendo que podes facer ese cambio antes de empezar o partido. Pero esa é outra cuestión, Pablo, pero neste caso non é iso, evidentemente. Pero entonces ese cambio, entonces ese porteiro, para empezar, non é lóxico que xogue en ningún caso ese partido. De feito, moitas veces hasta vaise para a grada ou queda nunha situación dun futbolista lesionado, como o propio cambio indica, non? Se tú estás quitando un xogador porque por un motivo de forza maior que non é reaccionar á alineación do teu rival, sino é un motivo de saúde ou un motivo de algunha dolencia ou algo tal, bueno, pois pues teste que quedar sin ese xogador. Pero claro, é que aquí xuntase ao conto de que cambias un xogador por outro, de que estás sacando a un perfil completamente diferente ao que tes no campo, e ademais de todo isto hai que entender tamén que non se pode estirar máis a norma realmente. Sacas a un tío que está con puñetero chubasquero sentado cando se están sacando a foto dos 11. O próximo era decirlle ao árbitro que espere que non pite, que vai entrar outro tío. E ainda por riba despois, ese que tanto protagoniza a historia, que 30 segundos antes de pitar o árbitro inicio do partido non pode xogar, resulta que entra despois desde o banquillo. É que pareceme
un colmo detrás de Claro, outro, non sabe? Non sei regularmente evidentemente, como se pode entender isto, pero claro, unha carambola que dificilmente pasa, que lóxicamente lle ten que pasar o Celta en contra, e que non sei se isto agora terá algún cambio despois de que o paguen os pardillos, como pasa habitualmente con este tipo de normas. pero evidentemente Flick faino porque sabe que o pode facer, senón non o faría, evidentemente. El coñece o regulamento. O que eu estou a dicir é que a min non me parece que o regulamento sexa lóxico nese caso, non? Porque para algo ten que estar ese 11. Se 11 non é definitivo, pois entón para que está? Para que Sí, ten que entregar o 11, non? Iso é o que non entendo, sí, pero sí, bueno, sí, eu non eu estou a entendo dicir eso. non estou a decir que Hansi Flick sexa un tramposo ni nada diso. El coñece o regulamento, el utiliza o regulamento como pode facelo, non? Pero quizáis habería que dar unha volta a ese regulamento. Non sei. Bueno, eu creo que é Sí, polo totalmente menos de acordo. debatible. Polo menos creo que é unha cousa, bueno, pois a ter en conta, creo que é unha cousa curiosa e que nos dá para falar aquí un pouco. Sabemos que hai división de opinións, eu estou un pouco no medio, digo vos a verdad. Pero bueno, pouco máis que decir. Falaba do penalti, que xa vos ferve ocupo de falar do penalti. E vexo que tamén hai división de opinións. A min parece un penalti que me dá unha pereza, de verdad, que o Celta se teña que pôr abaixo contra un Barça. Por esta trangallada dame unha pereza que tal, despois se é mau, se é máis mau ou menos mau, si como lle dá que está por detrás en lugar de cada adiante, non sei. Vamos a por aquí a famosa xogada na pantalla e pregúntovos en primeiro lugar a Mario que opinades da forma na que chega o primeiro gol do Barça. Hola? Eu xa quen... Que pasou? Ahora. Aí está. Agora. Ahora. Ben. A ver, eu xa dixen bueno, que a mí me parece penalti, que o rollo é que se gira e que eu que non entendo porque ten primeiro porque ten que estirar esa man, un tío que ten tanta veteranía e tal, que está de lado, que nin siquiera que ten que estar de frente, está o tío tirando, Marcos Alonso está de lado, estendo unha man que decir, que encima fai un movemento e lle impacta. O balón vai cara á portería, e a man máis alonxada, fai un gesto para arriba. Eu creo que para min é penalti. O que creo é que Marcos aí está desafortunadísimo. Bueno, estuve desafortunadísimo para min en todo o partido, pero bueno. Sí, ou en toda a tempada. Que tamén, Iso sí. que tamén un pouco aí de, pues bueno, un tiro aí un pouco de casualidade tamén temos un pouco de mala sorte, pues tamén un pouco de mala sorte, pero joder, é como para, non sei, pero quero decir, Un momento extraño. non sei, como para mirar isto, porque decir, poucos minutos de partido e xa de repente un penalti en contra, pois xa da que tal, que pasa? Que tamén hai que pensar que o Celta reaccionou ao momento. Marcamos pouco despois, empatamos o partido e competimos. Entonces, eso fala tamén da concentración que tivo o Celta. Ahora, de como chegou o penalti, pues bueno, un pouco entre fortuito e para min un pouco de, bueno, creo que Marcos aí podía estar mellor. Comenta Iván Pérez aquí, la mano está estirada en posición antinatural, por lo tanto, es penalti. Entendo que é un argumento, Antón, que non te convence. A min non me convence, non, porque penso que penso que as posicións de mans antinatural pois foron os penaltis que lle pitaron o Celta en partidos anteriores, non? E non vou repetir, con unha man que está aí arriba, cousas así, non? Pero Marcos Alonso non está nin sequera a ver o balón cando o balón ven. Move a man así, e a man pode estar un pouquiño separada, pero a min dame a sensación de que é unha exageración pitar un penalti así, porque, bueno, isto non é hockey sobre herba, onde cada vez que toca a bola no pé, pois é penalti corner. Aquí, pois ten que haber unha razón realmente evidente para pitala, e para min non me parece un penalti. Parece un penalti, pois que semella que co regulamento tal e como está agora, pois o árbitro pítao e non se lle pode dicir que non, pero dende o meu punto de vista o regulamento, pois se pita un penalti como ese, para min pois tería que haber moitos máis penaltis pitados en cada partido e non se pitan, non? Eu realmente ou cambiaría o regulamento, porque para min non está a man en unha posición antinatural, porque nin sequera está a ver onde está o balón o xogador e non ten a man aquí en riba, está
bastante pegada ao corpo e non me dá a sensación de que faga un movimento para parar o balón. Eu non vexo iso. Se fose así sería penalti, pero a min pareceme que o balón vai directamente a unha man que está bastante pegada ao corpo e pareceme un penalti, bueno, Unha man un pouco penaltiño extraña. deses un pouco exagerado. Pero bueno, son as cousas que pasan no fútbol. Non é para min un penalti tan evidente como outros que lle pitaron o Celta hai pouco, que realmente eu dixen que sí que era penalti. En este caso, pois para min non é, non? Tampouco penso que sexa un roubo a man armada, non? Pero dame a sensación de que é un penalti que está aí no límite, que podería pitarse ou non. Despois está aquí esta xogada que estuve pensando que, claro, unha é camao interior, outra camao exterior, pero a final de contas é un pouco similar ao que vimos con Alejandro Valde, non hai tanto, non sei quen era o rival, estou pensando, non sei aquí, pero bueno, que son estas maus que dependendo de quen as colla é penalti ou non é penalti, dependendo se se pitan en Liga ou se se pitan en Champions, como vimos recientemente, pois é penalti tamén ou non é penalti. Bueno, eu creo que ten bastante máis responsabilidade Marcos Alonso que o árbitro, como resumen un pouco do que considero desta xogada. Era contra el Levante, efectivamente. Marcos no saca esa mano para hacerse grande. Es la premisa principal para penalizar ese tipo de jugadas. Para mí no es penalti, en absoluto. Jaime Soto di la mano, no va al balón. Si Alonso moviese la mano para evitar el gol, sería penalti e expulsión. Aí é onde vou eu, sí. Non sei, a mí dá má sensación de que non intenta digo que chegar... mova voluntariamente ou que tal, sí que fai un movimento, se se ve na imaxe, bueno, quero decir, claro, aí se parece iso, pero hai moitas imaxes onde sai e sí fai un movimento cara arriba, que eu creo que é o que determina que sí, que non teña que ser, refírome, voluntaria, pero sí que é un parece que evita un... Parece realmente que como un movimento natural de esconder a tripa para non levar un balonazo. É que non sei. A ver, lógicamente ninguén saca a mao para sacar unha... Non se vella que sempre hai que estar pois coas mans detrás da espalda, non? Para que non... Sí, que eso sí que é unha posición antinatural, un central. Bueno, sí, pero semella natural no fútbol de hoxe, non? Porque senón en calquera outra ocasión poden pitarche un penalti. Pero eu non o pitaría realmente. Entendo que o árbitro pitou, entendo que haxa xente que pense que sí, que é penalti, porque o regulamento ten eses lugares grises nos que pois ás veces se pita, ás veces non se pita, e xa sabemos que ás veces pois tamén as camisolas pois pesan bastante, non? Bueno, como comentaches antes, Antón, Mario, non todo foi negativo, malia derrota. Creo que podemos rescatar varias cousas positivas, varias cousas ás que se pode agarrar este Celta. E creo que hai dúas moi boas cousas pola banda esquerda ás cuales podemos agarrarnos. Creo que vimos un recital dentro do que se lle pide ou do que é capaz de dar ou do que podes esperar del. En primeiro lugar de Sergio Carreira e en segundo lugar de Pablo Durán. Son dous nomes que recientemente, outro igual non tan recientemente, pero hasta aí non tanto, sempre o celtismo ten unha facilidade pasmosa para condenar a un xogador a que non ten nivel de primeira división. Co que pode ser, creo que Pablo Durán cumpliu 50 partidos co Celta. Eu non sei cuánto lle pode costar a un xogador en xeral non chegar, sino manterse 50 partidos con equipo da máis absoluta elite como pode ser o Celta, e ademais un Celta que chega incluso a ser europeo. Falamos con unha facilidade de que estes xogadores valen, non valen, de que son uns torcebotas, de que non sei que, la mula de Tomiño, la non sei que. A mí pareceme pasmoso porque además son honosos. Que se fora John Será del Agui, pois dice, bueno, costou moito diñeiro e lle catizar porque a ver se espabila, pero é que de Pablo Durán e de Sergio Carreira non sei como se pode decir nada malo. E a partir de agora, creo que todavía menos, porque non só polo gol de Carreira, non só pola capacidade de prácticamente anular a Lamine Yamal entre os dous, non só pola capacidade tamén de Pablo Durán de repetir esforzos ata en 2-3 posicións diferentes ao largo do partido, despois de xogar en Zagreb, despois de meter 2 goles e medio en Zagreb e demais.
Bueno, para min foi unha masterclass tanto de Sergio Carreira como de Pablo Durán. Eu, se teño que destacar algo positivo do partido, quédome con esos dous nomes. Sí, sí, sí. É dicir, para min, de feito, estaba... Non quero anticipar, sí, vou noticiar un pouco, pero para min o partido de Sergio Carreira é espectacular, o sea, tanto a nivel defensivo como ofensivo. Os Está dous, claro que... Sí, no, pero quero dicir, para min o tema de Carreira que tamén quero dicir, claro, estaba axudado por Pablo Durán, obviamente, un traballador incansable, un xogador e tal, penso que entre os dous anulan moi ben. Tamén que en ataque se prodigaron moi ben, pero quero dicir, para min Sergio Carreira estuvo sublime, sublime, non sei se vos fijastes, pero hai moitas veces que Lamine Yamal está como mirando a ver se pode encarar en algún momento, pero Sergio Carreira está como intensísimo e dunha maneira moi intimidatoria de cara a Lamine Yamal, e Lamine Yamal pasou un montón de minutos recibindo balós e movendos a cara ao pivote hacia o medio centro, hacia outro lado, sin encarar nin unha sola vez. Nin unha sola vez. E a min encantoume porque no momento en que tú intimidas a un xogador que pode ser top 3 mundial, pues, que queres que che diga, pero pareceme unha absoluta barbaridade. Eh, para min quizás pues, o mellor partido de Sergio Carreira que lle vin este ano. que non é pouco. Estou de acordo, ademais, e sobre todo na primeira metade, que cando o Celta xogou mellor e cando tivo máis incidencia en ataque, esa dupla foi magnífica neste partido. E a min gustoume moito, especialmente Carreira. Penso que o seu traballo neste partido foi realmente espectacular, como di Mario. E despois está tamén Borja Iglesias, claro, que fixo un partidón Aí está. tamén impresionante, non? E ademais é que son este tipo de xogadores, non? Carreira, Durán, Iglesias, o mesmo Iago Aspas, que non tivo tanta incidencia neste partido, pero son xogadores que xogan moi ben contra equipos que deixan eses espazos que deixa o Barça, non? Porque iso que dicía antes Mario de que non lle gustaba tanto que o Celta xogase buscando as costas e tal e cual, eu comprendo moi ben. Pero cando un equipo como Barça deixa tantos espazos, pois esa é unha cousa que hai que explotar, non? Estes xogadores realmente son perfectos para iso. Unha mágoa que na segunda metade pois as cousas decaíran, non? Eu penso que se o Celta chegase con empate a 2 ao descanso, o mellor outro galo cantaría na segunda metade, non? Pero sí, ese triplete de Durán, Iglesias, Borja Iglesias e Carreira, especialmente Carreira, pareceume que foi un partido magnífico, especialmente na primeira metade. O de Borja, máis alá do gol, que menudo gol tamén, hai que decir. Eu non sei se estamos vendo un dos mellores Borja Iglesias da súa carreira, que eso sí que é decir, eso sí que é decir. Chega un momento que parece que se vai colando aí, incluso nas listas da selección española e demais. Bueno, cuidado porque igual podemos ter dianteiro do Mundial en Casa Celta, que creo que non se viu eso, pois desde Iago Aspas en Rusia. Bueno, independentemente deso, despois xa se ve que non é capaz, lóxicamente, de aguantar todos os minutos, porque tamén o que che xixo o Barça, moita pelexa especialmente con Araujo e demais, e cando xa ten que ser un correcalles porque non eres capaz de conseguir amarrar a pelota, pois vimos incluso a Iago Aspas en punta, que era algo que xa digo, admito que non pensaba volver a velo no que lle queda a Iago Aspas de carreira, pero bueno, espectacular. O de Borja, a Mario pouco lle teño que decir para quentarlle a boca con Borja, porque Borja é pandista desde antes que nacer o Panda, pero claro, que a este nivel realmente, si empezamos a apretar atrás, si chega algún reforzo de Oroqueira, que vai ser complicado, é que arriba temos moita pólvora, eu remonto a Maxi Gómez para pensar nun punta como Borja Iglesias, lógicamente con as súas diferencias, pero con esa capacidade de ser absolutamente decisivo. Pero, a ver, creo que non é solo o tema actitude, o tema correr e tal. Isto di moito de que o talento non está reñido co traballo e o sacrificio. Porque para min é o fundamental de Borja. Por eso está tan feliz e por eso está tal. Está ayudando todo cada partido. Todo. Claudio cambiou a mentalidade, el mismo dixo. Quero dicir, é que Borja
enchufa goles, ten calidad para facer pases, ten calidad para aguantar o balón, ten calidad incluso para facer algún regate. Pero é que é o primeiro en presionar. É o primeiro en estar aí en meter o pé onde seña. É o primeiro en... Para min iso é fundamental porque contaxa e aprenden os rapaces moito nese aspecto de que, aínda que señas un crack que vayas coa selección, non está reñido con que teñas que dalo todo e esforzarte a nivel físico, esforzarte a nivel defensivo, esforzarte de todas as maneiras, e para min é o maior exemplo que podemos ter. Por iso quizáis tamén, para min estamos vendo a un bo Pablo Durán, porque además son amigos e todo, pero que Pablo é moito tamén desa escuela, está aprendendo moito, que en plan rollo sacrificio dache beneficios, non baixar os brazos dache beneficios. Espero que tamén, pues, tamén nota algúns outros xogadores, que por eso tamén estábamos falando de Mingueza e todo iso, porque para min Mingueza tampouco entra o mismo que temos a nota positiva de que Borja entra, bueno, no positiva para que enseña, para min non. Pero bueno, entra na selección Borja, pero por exemplo Mingueza non entra. Mingueza sempre está ou polo menos o celtismo sempre está excusando como que é que se non está Mingueza non hai fútbol, é que se non se genera o último pase, que correcto, eu entendo que sí, que Mingueza ten un talento, pero eso non está reñido con ter que sacrificarte, con ter que traballar, con ter que presionar, con ter que facer moitas outras cousas. E creo que máis regular Mingueza, tamén, non? claro, Mingueza debería de mirarse no espello de Borja, que Borja é un traballador incansable que ademais ten un gran talento. É que pois Borja vai e el non. Entonces, amigo, se traballas e te esmeras e tal, pois a mellor se tes a ilusión de ir, pois podes ir, e se non, pois vas quedar aí. Entre outras cousas. Bueno, non fai falta, claro, correcto, pero non fai falta falar moito máis de Borja, porque, decir, para min, Derino sempre que é un exemplo dentro e fora do campo. E a min casi me importa máis que seña un exemplo fora do campo, porque, quero dicir, a min o fútbol de comer realmente non me dá, que haya personas... non hai moitos futbolistas como a él que prediquen, que teñan pasta e que prediquen co discurso que ademais o que dicías antes de que disfrutaba e que mesmo co 2-3, porque claro, na televisión puido verse iso, co 2-3 no descanso, o Celta estaba a perder cun gol aí deses psicolóxicos, o tipo saía do campo e aí estaba abrazando a un par de xogadores do Barça, non sei se era o propio Olmo, e bueno, pois un tipo que mesmo cando perde disfruta a xogar, non? E iso é algo curioso realmente, porque eu non vexo tantos xogadores que xoguen con esa ledicia, non? Poden disfrutar xogando fútbol, sobre todo cando gañan, pero Borja prácticamente ten os seus momentos, non? Pero ten un sorriso nos beizos prácticamente todo o partido, non? Sí, e mesmo perdendo contra o Barça como perde o Celta. Entón, bueno, pois sí, eu penso que eu estou de acordo con Mario, ademais sempre falo de Borja e non vou repetirme, pero que sexa como é fora do campo, para min é tan importante ou máis como o que é dentro do campo. Bueno, temos un señor aí mirando bastante calado, dicindo, pero estos mindundis como poden ser tan desgraciados de non parar as rotativas para desexarme unhas boas noites despois de adestrar e sacar fotos, se non me equivoco. Por eso ven co bigote tan ben peinado. Alex, boas noites. Boas noites. Como andamos? Víanse hoxe ilusionado antes de entrar ao partido. Dixécheme que, claro, a alineación o esperado por parte do Celta, non sei se tamén esperado por parte do Barça, pero bueno, o que non se esperaba ninguén é que nos tomaran o pelo 30 segundos antes de empezar, por retomar un pouco un debate que parecía que xa tiñamos pechado. Boas noites, como andamos? Como estamos despois desta derrota? En que punto estás? Pois no punto no que estou máis guapo caladiño que se solto a lingua. Por onde? Por que vertiente? Pois polo amigo de Alberola Rojas, que no autobús de volta a casa frenou en seco un señor maior de unos 70 anos, pois casi vai encima da miña muller. Ademais a miña muller estaba cogiendo ao bebé, así que pudo haber desgraza. Non hubo desgraza ninguna, pero comentáronme que Alberola Rojas pitou penalti para o Barça.
Pitou penalti do bebé. Que barbaridade, macho. De feito, o gritei no autobús. E a xente descojonada, pero vamos. O señor aí, eu, sabes, primeiro, pois a familia o primeiro, puse no brazo así, agarrei ao señor, e logo, penalti para o Barça. E a xente sabía de que falaba. O sea, que O sea, unha vergonza. Alex Non é... interpreto que non estás no barco da mafia de Mario e de Mr. Asubío, sino que estás no barco obreiro A ver, de Antón, que non está de acordo con ese penalti. xa non vou ir ao penalti ou non penalti. Para min, en la puta vida, perdón polas palabras, pero xa son as 12 ou cerca estamos. Cerca estamos. Na puta vida eso pode ser penalti, pero aínda que o fose porque non viste a mano de Rüdiger no Bernabéu ou outras miles de mans que non se pitan porque está recollendo os brazos. No, pero men a mano de Rüdiger é penalti. Aínda, A mano de Rüdiger é penalti igual que a esta. Eso, porque non a está retirando e se fai grande, pero aínda que podas pensar que podes pitar ese penalti ou non, hai cousas máis graves dentro dun partido. E esas cousas son rocecita ao do Barça e falta. Rocecita ao do Celta e non é falta. Protesta do Barça e Alberola Rojas calando. Protesta do Celta e Alberola Rojas vai como un matón de que me estás a decir. E esas cousas frustran. E esas cousas decantan un partido. E esas cousas, para min, son aínda máis importantes no resultado, pero moito máis importantes que pitar un penalti ou non pitalo. Porque ese penalti non foi moi importante para o resultado, porque 2 minutos despois empata o Celta e habería que ver se non pita o penalti o Barcelona, se o Celta marca 2 minutos despois. Así que para mí no penalti non decantou o partido, porque o Celta o empata rápido. Para mí no que decantou o partido foi a actitud e a forma de arbitrar a un equipo e a outro que tuvo o señor prepotentazo ese. Que logo vamos de liberar a los árbitros, de salvar a Willy, de tal, pero a prepotencia que se gastan ya tocan as pelotas, pero vamos. A ver, eu xa vou predisposto. Cando veñen este tipo de equipos, sei que a norma xa empezas un escalón abaixo, que o transcurso do partido xa estás perdendo neste aspecto. Pero bueno, despois sí que hai cousas de que se lle pite en todos os campos hai aguaspas, se perda varios partidos ao ano por acumulación de tarxetas por protestar, bracear, ser un animal dirixíndose ao árbitro, e despois o señor Frenkie de Jong, bueno, acabese autoexpulsando, pero non precisamente por protestar pode chorar todo o partido. Bueno, pois son as cousas que tamén lastran. Precisamente deste tipo iba a falar eu levo 11 años coa miña muller e cómeme moito a orella. De Jong en 90 minutos comeu moito máis a orella a Alberola Rojas que a miña muller a min en 11 años. E repito, a miña muller casi unha diaria tira, O sea, a miña muller ten o seu carácter, pero o de Jong es que non está, o sea, non sei. Eu recordo así vagamente expulsiones a Cabral por protestar a Maxi Gómez. A Maxi Gómez, hostia, de Maxi Gómez. A Renato Tapia. Non sei. Tes ao de Jong collendo o relevo de Xavi e de Sergio Ramos, que pouco máis e ten que cometer aí unha violación para que le saquen amarilla ao árbitro. Es que non. E antes Fernando Hierro, que tamén lle chega. Ao Madrid e ao Barcelona, porque son títulos, envidia, sí, envidia. Ya. En fin, xa sabemos que estos partidos partimos de outra base. Pero bueno, independentemente de eso, Alex, non sei se malia derrota abultada, porque ao final son 4 goles en contra na tua casa, o Celta sigue sin gañar en Liga en Balaídos, pero non sei se te frustra especialmente que o Celta non puntuara neste partido, se cabía nas túas cábalas, se esperabas un pelín máis do Celta ou en vez de máis cantidade algo diferente. Bueno, en xeral, que nota lle das a este partido? A ver, eu creo que o Celta xogou ao que tiña que xogar e o exemplo está na primeira mitade. O que pasa que na segunda mitade o Barcelona foi moi
moi intelixente na súa maneira de xogar, en vez de buscar o cuarto, buscou posesión, dormir o partido, e o Celta aí pecou un pouco de xuventude, porque o Barça levou o partido onde eles querían e o Celta non supo remedialo, pero bastante contento. A miñas cábalas creo que sempre as digo antes de, o sea, nos podcast, 3 puntos en Zagreb, en Barcelona no tanto, o dicen así, e está claro. E máis se o Madrid pincha en Vallecas, pois hai que dar emoción á Liga, sabes? A Liga que importa e esos que lles importan. Eu, dende que o Madrid empate en Vallecas, eu digo, vai ser descarado. O sea, o Barça gaña o partido ben ou va a gañar outro por eles. E así, parece un discurso de llorón, pero calquera que xogue ao fútbol sabe que igual frustra máis non ter o mismo baremo para los dous equipos, o sea, que a ti te estén pitando faltas que aos contrarios non pitan, a que unha xogada puntual de penalti non sei, pero eu dende o asento estaba que non podía, o sea, porque hubo faltas, repito, hubo faltas aos do Barcelona, que es que hai máis contacto no Valet que o que facían os xogadores de Celta, e iso frustra, e iso saca os xogadores do partido, porque tes que ter a cabeza moi ben amueblada para saber que algo que non está sendo todo susto que pode ser, e ti seguir jugando como si non, xogando como si non pasase nada. Sin duda. Así que, ben, contento porque non se pudo facer máis, eu creo, salvo detalle da segunda mitade de entrar no xogo do Barça, pero ben, unha vez máis, creo que queda evidente que o Celta fai moito dano aos espazos, en bloques baixos es que non hai maneira, o sea, o partido de Copa del Rey, que non hicimos podcast, pero era un equipo de regional, e se non entra Hugo Álvarez non sei como termina ese partido. Así que a ver se hai moitos equipos que veñan a buscar ao Celta en noso campo e imos mellor, porque a min, sinceramente, isto, aínda que Mario xa falou e algo vai decirme, pero eu tamén disfruto estes partidos. É dicir, o Villarreal, sí, pero eu creo que ninguén pode decir que o Villarreal xoga mal, e mirei os datos a posta, e o Villarreal en todas, pero en toda a tempada, e invito ás persoas a flash score, en toda a tempada gañou en dous partidos a posesión, en dous. Todos os demais partidos perdeu a posesión, independentemente do resultado. A posesión ten que depender donde a teñas. Non é o mesmo tela no teu campo que tela en campo rival. E non é o mesmo presionar que é donde vou, é donde ter o balón de tal. Despois, o que está claro é deche na tecla é que non é o mismo atacar con balón estando Hugo Álvarez no campo que esteña Pablo Durán. Por moi ben que o faiga ás veces Pablo Durán e por moito que traballe, pero se tú tes que ter o balón nos pés, a quen escolles? Pues obviamente a Hugo Álvarez. Se tú vas a atacar os espacios, a Pablo Álvarez, está claro. Pero entonces digo, se queres xogar a unha cousa, utilices unhas cousas, se queres xogar a outra, o que non. Lo digo eu, que sí, nesta ocasión, se sacamos a relucir o partido de Copa, sí, pero que Hugo Álvarez tamén xogou, perdoa Pablo, pero xogou contra o Girona, xogou contra moitos equipos que esperan en bloque baixo, e Hugo Álvarez non decantou o partido. Entón, ao do César o que do César, pero non sempre sirve. Hugo Álvarez, pasamos de ronda por él contra un equipo de regional, pero se Hugo Álvarez desatasca todos os partidos que atacan en bloque baixo, eu non digo nada, e sería indiscutible. Pero vamos a ver, non é desatascar todos, pero penso que Hugo Álvarez non é o mismo, onde ten a posesión ao Villarreal para gañar partidos e marcar goles, non lle fai falta o 70% da posesión, e o Celta coa posesión non fai moito daño, fai moito máis dano en transicións, que ao que me refería outro día. Pero vamos a ver, alma de cántaro, vamos a ver. Que terá que facer, que terá que ser facer daño, o sea, ou tal. O de ter a posesión non é só para facer daño, o sea, obviamente que é para atacar, pero tamén é para defender. Tú, se tes o balón nos pés, non te atacan. Polo tanto, e desgastas ao rival, porque o rival ten que correr e non ten o balón. Entón, quero dicir, hai moitas maneiras, as cousas non son nin blanco nin negro, hai moitos matices. O que pasa é que o que quero dicir, tú, se queres ter o balón nos pés, tes que sacar unhas ferramentas. Se non as sacas, non podes telo.
Pero despois non te queixes tampouco, porque é o que quero dicir. Levamos uns partidos tamén que sí que se atacan os espacios, pero o Celta perde moitísimos valores. Que está pasando? Que nos atacan moitísimo máis. Que está pasando? Que estamos peor en defensa. Bueno, Pero a ver gañamos como máis vai o partidos. conto. Bueno, ganamos de casualidade, polo menos. Vale. E despois, Pois dame gañar a Europa ganámoslo de League casualidade. casualidade. No, pero o de Europa League non tivemos o balón, hombre. No, digo, dame a gañar os partidos da Europa League de casualidade. Digo eu, No. pero os partidos... Pero como de casualidade. Contra Contra o Zagreb, o Zagreb xogouse seguido ás espaldas, no. Que gañamos o Tivemos Zagreb de moitísimas veces o balón nos casualidade. pés. A ver, que nos No, está... eu refírome ao partido de Liga o anterior que ganamos de casualidade. Claro, no. Efectivamente. Aí, contra o Levante, contra o Osasuna, pero eu creo que gañar de casualidade tamén sirve. O que non gañamos de casualidade son os partidos... Ahora como sirve tú gañar de lo casualidade, que claro. Non te jode. Non sei, digo eu, non sei. Pero os partidos que nos defenden en bloque Xa, baixo, escoita, a casualidade non conta. Ahora xogar así, despois, quer dicir, eu acórdome perfectamente cando éramos o Celta de tal, de que hai que ter posesión, non sei que. Fichas a Benítez e todo, Dios, no, é que sí, que había que xogar porque non se pode andar co balón, que non se ten posesión, non sei que. Ben Benítez, non salen os resultados, e encima hai un fútbol soporífero onde non acabas de atacar, onde non creas ocasións, e ao final todo Cristo odiando a Benítez. Pablo, Yo que sé. borra este trozo de... O sea, No, borra nada, quero dicir, Eu borro da miña cabeza. borra nada. O que quero dicir é que hai que en certos partidos atacar as espaldas dos rivais. Correcto, sí, sobre todo contra o Barça, eu estou de acordo que pode ser unha das opcións. Pero eu digo, normalmente o Celta non ten que xogar a iso, para min. Despois cada un que penso que queira, que diga o que queira e que tal. Pero eu xa levo uns cuantos partidos de cara atrás que o Celta, o último partido que de verdad xogou ben foi contra o Atlético de Madrid. Vale, Mario, hai unha cousa na que ti e eu estivemos de acordo moitas veces. Ao Celta, que se lle dá mellor? Xogar contra equipos como Villarreal, Betis e demais, ou xogar contra equipos como Xetafe, o Mallorca, estes equipos rocosos atrás? Villarreal e compañía. Por qué? Pois por qué? Pois porque o Celta con espacios ten xogadores que fan moito daño, que teñen moito pase, que teñen tal, pero o ano pasado esos equipos ganábaselles máis cómodos xogando co balón nos pés, non xogábamos a isto que se está xogando agora, Bueno, eu creo que este debate vámoslo ter todo o ano entre Mario Seijas e o señor Alex. É probable. É probable. É un debate sin final. A min Pero gustame ben correr a Pablo Durán, Pero para min é un debate que ven porque para min continúa a dicir agás estes dous últimos partidos o Celta non está xogando ben o fútbol. Para min non está xogando ben o fútbol. Ás veces xoga dun xeito que para min é algo que é totalmente insoportable algúns dos partidos que eu vin esta tempada. Pero claro, un di isto en foros como este ou noutros podcasts e a xente pois xa lle vai en riba porque é un negativo, porque non sei que, non sei cuánto. Pois non, para min o Celta esta tempada non está xogando ben o fútbol e nos últimos dous partidos sí que vexo unha mellora no partido en Zagreb e na primeira metade contra o Barcelona. E na segunda metade non, polas razóns que xa dixemos Mario e Marceu, que son as mesmas que xa aduciu tamén Alex cando chegou, porque o Barça dormiu o partido, porque o Celta tal. Bueno, pero a min non me sacan desta idea de que este Celta deste comezo de tempada está xogando, está facendo un fútbol, pois dende o meu punto de vista, pouco vistoso e pouco interesante. Ás veces se gaña, outras veces non se gaña, podemos dicir que ás veces se gaña de casualidade, podemos dicir que ás veces non, e tal. Pero eu estou contento cando gaña o Celta, pero en moitas ocasións non estou contento co xogo que vexo despregado sobre o céspede. E xa está. Eu digo, pero cando xoga ben, como por exemplo no partido fronte ao Zagreb, que eu penso que xogou ben máis aló do resultado, pois tamén o digo, e non pasa nada por dicilo. Cando as cousas están ben, pois para min están ben, eu digo. Cando non están ben para min, pois tamén o digo e trato de argumentalo. E xa está. Pero parece que iso non se pode facer, porque semella que senón estás
pois a meter presión ao equipo, eres un negativo, eres un cenizo, nada diso. Eu vexo un partido e cando me gusta digo, e cando non me gusta digo, que para iso estamos. Aquí non, Antón, aquí temos libertad absoluta para que ninguén nos chame sinvergüenza. Pero é que a mí non me importa que me chamen, porque eu o que digo é que vexo o partido e segundo eu vexo o partido, pois despois comento o partido, porque para iso está. E se hai xente que non está de acordo, perfecto, eu non teño ningún problema con que a xente non este de acordo comigo. E xa está, para iso estamos, para debatir, para falar e intercambiar opinións e impresión. Antes de nada, en que se activa no chat, gustache o xogo do Celta esta tempada? Si ou non? Aí estamos. De paso que a xente entra no chat a votar, que de un me gusta, que está máis ou menos o botón máis ou menos cerca, xa sei que podemos contar co like da muller de Alex, que dixo-me outro día antes de empezar o partido, que sempre lle do like, ainda que pola cara que pon Alex me parece que hoxe ainda ten o móvil cargando, así que... Está coas mans facéndome os pimientos rellenos, así que nada molestar, e despois dicíndolle que lle come a orella toda a vida, que non sei que ten moito genio, que non sei cuánto. Pero pimiento. Has visto? Sabe que teño razón, eu non minto. Bueno, eu quero preguntarvos si Antón, si tes que marchar, cando gustes, colle carretera, deixonos os teus MVPs e bufos. Uns 10 minutillos máis, a que sean e cuarto. Despois sí que teño que marchar, porque teño ainda uns 45 minutos e xa digo que imos estar baixo cero aquí. Bueno, vos que sodes moi amigos da táctica, que aproveite, antes de nada, vos que sodes moi amigos da táctica, eu quero vos preguntar a vosa opinión sobre movementos extraños do Celta. En primeiro lugar, entendo que aquí ten moito que ver a necesidade do cambio de quitar a Mingueza e meter a Javi Rodríguez por debaixo no marcador, e despois vimos minutos tamén de forma un pouco circunstancial de Iago Aspas en punta de ataque, de Brian Zaragoza pola dereita, e así foi hasta que entrou Jon Serabdelawi. Non sei que vos parece isto, non sei se vos extraña, a min desde logo extrañoume. Si credes que ten sentido, si credes que fala máis da desesperada de oye, necesito X perfil e miro o banquillo e non o teño. Entón, bueno, pois co que hai, ca gasolina que teñen os xogadores dos que podo tirar e demais, pois é o que máis ou menos me dá. Pero creo que deberíamos intentar separar nesos tres perfiles, polo menos. Javi Rodríguez para entrar como supuesto carrilero na segunda metade, Iago Aspas en punta e Brian Zaragoza pola dereita. Bueno, Alex, dalle uns piques aí, Empezo eu, así xa ainda podes saborear. Vale. Mira, empezamos logo por Javi Rodríguez. Eu penso que Javi Rodríguez o que pretende nese aspecto, non, o sea, en plan, a mí pareceme cambios totalmente lógicos por parte de Claudio Giraldez, e non me parece que sexa algo que para mí nada extraño. O que pasa é que igual é menos habitual de ver porque en outros partidos fan outras funcións, pero claro, contra un rival pois que ten un potencial ofensivo maior, pois tes que intentar paliar ou cambiar a túa forma de xogar en aspectos para poder adaptarte a defender ben ao rival e intentar contraatacalo. O de Javi Rodríguez para min ven de que obviamente pois Mingueza estaba sendo sobrepasado todo o tempo. Como vimos na banda esquerda, Carreira e Durán estabanse seguido axudando, e penso que por ese lado un pouco pois, o que quería Claudio era meter a alguén un pouco máis defensivo no lado dereito que, digamos, frenase un pouco un para un, porque realmente pois Valde tamén era ofensivo, pero igual lle preocupaba máis a Claudio ese Lamine Yamal aí que sempre pode entrar cara adentro e sempre pode quedar descuidada a banda por fora. Entón, na banda dereita si Valde subía, pero non metíase como máis ben como falso centrocampista moitas veces, etc. Pero non era un 2 contra 1 claro como foi, por exemplo, como intentaba ser no outro lado, que ao final, pois, quer dicir, Pablo Durán e Carreira fixeron un traballo espectacular. Neste aspecto, pois Javi Rodríguez era un pouco iso, non? Mingueza estaba rotísimo a nivel físico, estaba sendo sobrepasado e busca un pouco de pues, un perfil máis defensivo e que soubese xogar de lateral e Javi pues, cumplía esos requisitos.
Despois, o de ver a Brian Zaragoza, para min era algo puntual, seguramente, en moitos aspectos, porque Brian vai pola esquerda, pero ata que entre Iago ou ata que entrase outro, pero claro, tamén hai que mirar no aspecto de que Brian Zaragoza diestro e o que buscaba o Celta era profundidade, non? As espaldas do Barça. Entón non vas a buscar seguramente carreiras ou encarar como fai Brian de recibir o balón en banda e intentar regatear hacia dentro, senón vas buscar o contrario, atacar moi rápido os espacios e a espalda do rival con un xogador diestro, pois o máis lóxico é que fora a perna natural pola banda dereita. E despois que Iago poidese estar arriba, pois un pouco parecido ao traballo que estaba facendo Borja, simplemente porque iba a facer como de falso 9, iba a intentar sacar de posición eses centrais baixando un pouquiño máis a recibir moitas veces ou a poder descargar as bandas, porque é onde se estaba generando o peligro, non? E o Celta neste aspecto quizáis foi máis efectivo ou fixo mellor o traballo, porque o máis difícil para o Barça non era parar, quer decir, directamente esos 3 xogadores ao mellor que podían cadrar nese momento 3-4, onde o Barça tiña superioridade, onde cada un marcaba, quer decir, Pablo Durán, Borja Iglesias, pola dereita, bueno, quer decir, daba igual quen estivese, se non me refiro. Normalmente o Celta cando facía o peligro é cando entraban os xogadores de segunda línea, Sergio Carreira, Ilais Moriba, etcétera, Pues sí. etcétera. Por qué? Pois porque era máis difícil o tema de que si un saltaba ao mellor a facerlle a presión a Borja ou que seña, porque era unha presión alta e de home a home, era bastante máis difícil despois si alguén rompía desde segunda línea directamente correndo, porque non é algo que te esperas que un medio centro típico que che, como a Ilais Moría, por exemplo, que o fixo varias veces, que che rompa as espaldas e que che pille ese espacio. Entón, pues, eu penso que desas cousas veñen esos cambios, esa forma de atacar de Giraldez, buscando profundidade sobre todo. Pues moi ben resumido, realmente, ¿no? Realmente, sí. Eu engadiría iso tamén rapidamente, simplemente que chega un momento do partido no que eu penso que Claudio sabía que o partido estaba perdido e pois tentou facer experimentos, non? Porque vía o banquiño e tiña que utilizar o que tiña e iso tamén fala un pouco da necesidade dun equipo que pois ten que encarar 3 competicións, que viña de xogar un partido na Europa League. Entón, bueno, pois eu vexo que hai momentos, por exemplo, poñer a Iago Aspas en punta, pois, bueno, cando o partido xa estaba pois nunha fase na que o Celta, pois, eu vexo que Claudio Giraldez é un tipo que sabe moito de fútbol e el sabía que positivamente que era moi complicado que o Celta pudese sacar algo nesa última parte do encontro, non? Entón, bueno, pois buscou, eu penso, certas opcións que eran probar cousas, non? E verse Iago Aspas, por exemplo, en punta algún equipo como Barça que deixa espazos, pois podía inventar algunha cousa, non? Entón, para min é un pouco tamén nada de Iago, non pasou, por eso dicía antes que Aspas neste partido tivo pouca incidencia, ao contrario que noutros partidos recentes. Pero bueno, eu entendo que os adestradores pois fan ese tipo de cousas dependendo dos contextos nos que se atopen, non? Bueno, iso é que engadiría o que tan ben explicou xa Mario. Alex, non sei se entre pemento e pemento quedouche algo por comer. Estás cos pementos xa, non? Que aproveite, por certo, que aproveite. Que aproveite, porque podes nos enseñar a mí claramente un par de horas para poder hacer algo. Non podes agardar a que acabe o podcast. Pero enséñanos o plato, Alex, antes de nada. Claro, eso é que é máis, utiliza os pementos como se foran É que agora acabasme de meter fame. Non identificar. Vou meterme no coche e vou estar pensando nos pementos. Podes utilizar os pementos como se foran as fichas e debuxar. Pois mira, Javi Rodríguez subindo pola banda dereita do plato. Contanos. De acordo con Mario, que eu vin moito sentido ao que fixo Claudio. O de Javi Rodríguez, máis alá de que Mingueza estivese superado, tamén foi unha cousa física, porque Mingueza no minuto 40-42 estaba, pero para o arrastre de queixarse, baixar as mans a rodillas así, o sea, estaba reventadísimo. Preocúpame moito que teña este estado físico
sendo carrileiro. Agardo que sexa unha cousa puntual porque se comenta por aí de que tivo problemas de saúde, así Sí, que estomacais agardo ou non sei que. porque Pero Alex, eu creo que non sei se me dá en miña imagen. Pode ser que Sotelo tamén na primeira parte fixera varias veces iso, de que se agachaba, se agarraba como cansado e tal. A min dá unha impresión de que Sotelo tamén. non o vi, pero Mingueza así, porque ademais o tiña enfrente, así que o vin varias veces de que estaba pidiendo a gritos o descanso. O de Javi Rodríguez, para min ten sentido porque carreiras aotes en unha banda, eu escoitei a xente que cambiase na carreira pola banda porque estaban a crear moito peligro pola dereita, pero se cambias a carreira de banda tes o mesmo problema con Lamine Yamal Claro, na outra vistes un santo, desvistes outro. Claro, Ristich ten o estado físico que ten, en Zagreb xogou 90 minutos, Javi Rueda non está, Hugo Álvarez mancado, pois non hai máis. Non hai máis, Por exactamente. iso creo que Javi Rodríguez, porque Jones El Abdelawi para sair no descanso con 3-2 é precipitado, se xa están a causar perigo por esa banda, con Jones El Abdelawi, que non esquezamos que é un extremo en proceso de reconvertirse, pero é unha tolemia. O sea, iso nos derradeiros 15 minutos, pois sí, no descanso non podes facer un troco tan tremendamente ofensivo. O de Iago Aspas, eu creo que tamén é porque para facer como de lanzador, polo que di Mario, eso estamos completamente de acordo, de que o perigo iba aos espazos polas bandas, e que mellor lanzador que Iago Aspas. Aí tes o inconveniente de que Iago Aspas non xoga de costas a portería como Borja Iglesias, pero se Iago Aspas consigue darse a volta cun recorte dos seus ou así, como lanzador non temos ningún lanzador na plantilla da calidade de Iago Aspas. Así que ten moito sentido. E o de Brian Zaragoza, a xente extrañouse, pero eu creo que non hai que extrañarse. É dicir, Brian Zaragoza sí que o seu posto máis natural, por así decirlo, é a esquerda. Pero se os dades conta, quen atacaba máis? Valde ou Eric García? Valde, donde estaban os espazos do Barça? Na esquerda ou na dereita? Na esquerda, pois eu creo que Brian Zaragoza sae precisamente porque, de feito, coincidiu con Pablo Durán, e Pablo Durán normalmente sí que xoga na dereita, e Brian pola esquerda. Que lectura pode facer Claudio diso? Pois que o agujero do Barça está na esquerda e Brian Zaragoza sae fresco, ten a frescura que non ten Pablo Durán, e ten con balón nos pés máis calidade da que ten Pablo Durán. Entón, para que saca a Brian Zaragoza na dereita? Para que siga facendo sangue se le chegan balones. En este caso ni le chegaron ni os buscou. Pero ao creo que saben de que ese o carril que estamos explotando, pois meto un xogador fresco de un contra un, veloz e tal, que siga explotando ese carril, porque o de Eric García sí que tiña o seu carril moito máis tapado. De todos os xeitos, Brian pola esquerda vai mellor. Eu creo que a súa posición máis natural para min, alo menos nos últimos partidos, amosou que moi pola esquerda, ademais. Pola esquerda que pola dereita, non? Sí, pero nun partido con espazos, al final, se vas a buscar transicións rápidas, non influye tanto. O sea, unha cousa é atacando un bloque baixo, atacando unha defensa ben posta, que fai o seu recorte hacia adentro, vai hacia adentro, pode sair de vez en cando polas bandas para sorprender, pero o movimento natural é hacia adentro, por eso xoga na esquerda. Pero con espazos ao final casi que ven mellor xogar a perna natural, por iso de que normalmente os pases van ir abertos normalmente, porque se ven dende a outra banda ou dende o medio van a ir abertos, que se ven de Mingueza, pois si se cerran máis, pero pilla o control a perna natural. E pillan que encares portería controlando a perna natural, tendo que ir recto e non meterte pa o medio. Porque a defensa sempre, o sea, se coges as costas e polo que sexa un defensa está encimándote, o defensa sempre vai ir a tirarte fora. Mellor que te tire fora e que Brian pille coa dereita a que te tire fora e obligues a Brian a tirar coa zurda. Entón, con espazos eu creo que é moito mellor telos a perna natural. E ainda así, nada de nada. Moi ben, pois está fantástico. Ao final, nada de nada. Bueno, eu despois de tan sesudo análisis táctico teño un análisis moito máis directo
para o bo estado físico de Mingueza, que non é o primeiro xogador do Celta que se caga pola pata abaixo no que vai de tempada. E Jaime Soto dalle un consello que é: para vivir hai que comer, como dicía a miña boa. Pois con isto creo que un deportista de élite ten que ter xa media carreira gañada e deixarse de problemas estomacais, que creo que non é o primeiro, do que vai de ano do Celta. En fin, que aquí hai xente que xa puxo abrigo e que ten que marchar porque en cualquier momento empeza a caer unha Filomena por aí. Sí. Hai que sacar a máquina que teña. Esta era o que eu utilizaba cando era árbitro da Liga de Fútbol na Universidade de Vigo. Ostras, E non teño aquí, sí. Isto é unha reliquia. Isto é de 20 e tantos anos, sí. E cando vai frío, pois sempre meto isto porque está ben quentiño. Vintage. Sí, a volta, pois aí, Universidade de Vigo. Moi ben, moi ben. Sí, señor. No, eso, Pois se eso queredes, igual se venden. digo vos os meus pufos Aí está. Avanti. MVPs e deixo vos aí a debatir mentre eu meto no coche conduzo 50 millas para chegar a casa. Así que bueno, con que comezamos, Pablo? Cos MVPs. Co que queiras, Antón, co Good que news queiras. or bad news, non? Como din. Cos MVPs, pois para mí os MVPs, claro, podería poñer a Borja tal, pero vou poñer a Sotelo e a Durán, sen dúbida. Dous da casa fixeron un partido, perdón, Sotelo. Carreira e Durán. Dous da casa Me que extrañou o de Sotelo que te deixaste. No. Isto foi un lapsus. No, Carreira, especialmente Carreira, que para mí fixo un partidón, e Durán. Estes son os dous que poría. Tamén podería por, como digo, a Borja, pero neste caso vou decantarme polos dous da casa. E os pufos? E pufos, bueno, realmente os que saíron non fixeron moito, así que poderíamos pescar aí, pero eu vou poñer a Marcos Alonso, que penso que non fixo un bo partido, e tamén a Mingueza, pois polo que comentaba desde que estaba prácticamente derrengado e non aguantou nin a mitad do partido. Así que se teño que sinalar a dous, vou sinalar a esos dous, porque os que entraron despois na segunda metade tampouco aportaron moito. Pois por exemplo Brian ou Jones e tal, pero penso que eses son os dous que eu diría. Eses son os dous MVPs e os dous pufos. Neste caso, a verdade é que o de pufo tampouco lles cae tan mal. Bueno, menos mal. Ya hai días para todo, Si tal, podemos decir ahora xa todos os MVPs e pufos e despois xa seguimos, ou que? Sí, penso que mellore, porque eu quería escoitar a ver que decides. Veña, avanti. Ou que, Pablo? Dalle, empeza tu, Mario. Bueno, pois os MVPs, bueno, a carreira, o sea, o primeiro, a min pareceme que o partido de carreira foi espectacular, encima con gol. E o segundo MVP para Borja, porque, quero dicir, creo que o tema de que xa non é polo gol, senón polo ese traballo, non só a nivel ofensivo, senón, se vos fijastes na primeira parte, fixo a vida imposible a Frenkie de Jong. Que lle fixo un traballo defensivo espectacular. E por iso o Barça tampouco funcionou demasiado, porque Borja estivo espectacular no aspecto de anular a Frenkie. Alex? E non dá os pufos? Bueno, pues despois, vale, para mí nos MVPs o primeiro con moita distancia, para min, Pablo Durán. Para min foi unha masterclass absoluta de ir con membros fora. O sea, algún membro tiña aí que falta nesta carne porque increíble, para mí. O sea, os brazos e as pernas, quero dicir. Para min, facendo Carreira un auténtico partidazo e Borja un moi bo partido, eu teño, o sea, non me vou a cama tranquilo sin mencionar a Radu. O sea, ten as molestias que ten, e ben, fai os paradóns que fai, o sea, a que saca e que fai 3 paradóns na mesma xogada, es que increíble. O sea, eu podo decir xa que eu non estiven tan seguro cun porteiro na miña vida. O sea, eu creía que faltaban anos e anos para quitar do trono a Caballero, e
para mí, o sea, Conrado, es que estou tolo con él. E clavaronlle 4, Menos mal que... O MVP clavaronlle 4, imagínate. Sí, bueno, para mí... Iván Villar leva 2 porterías a 0 máis que el. É que é unha cousa impecable. O de Iván Villar é unha cousa xa aparte. Aquí Bueno, somos os celtistas. O ano pasado os MVPs eran Marcos Alonso, Starfel e Javi Rodríguez con Exactamente. 60 goles en contra. Así que... sí, efectivamente. Bueno, que a xente nos poña tamén no chat que cuáles son os MVPs e os seus pufos. Para min, os MVPs, antes de pornos cos pufos, gustoume Lais, gustoume Manu Fernández dentro do que foi a defensa do Celta, gustoume Borja, por suposto, pero aínda que sexa moi cliché, todo que non sexa dar yo a Sergio Carreira e Pablo Durán, pareceme un insulto a min mismo por defender unha cousa da que moitas veces a xente se queixa e a min férmeme a sangre, de verdad, férmeme a sangre. Sergio Carreira, Pablito Durán. Ahora vamos cos pufos, Mario, antes de que este home da Universidade de Vigo colla o Quitanieves. Bueno, o meu primeiro pufo obviamente a Marcos Alonso. Pareceme xa desde o penalti, a forma de defender, incluso nos lo sacando, que de verdad que está... De verdad que aí sí que non sei, pero hai que mirar a ver que pasa, porque creo que é cousa de casi de estado. Eu penso que é máis de estado físico tamén que de outra cousa, porque quere decir o físico despois acompaña o resto, pero que Marcos está fatal. E despois o outro pufo é que é o tema de que estou aí un pouco entre Starfelt e Mingueza. Porque creo que Mingueza, independientemente de que sufriu, de que estaba mal e todo iso, sí que foi pola súa banda alguén que dixo moitos espacios, creo que aportou bastante co balón nos pés, pero creo que Starfelt non aportou casi nada, ou moi pouco. A mí non me gustou nada. Vou dar a Starfelt, sí. Ben. Alex? Para min Marcos Alonso, non vou a engadir nada máis. É que Marcos estuvo desastroso. Cando que irades abrimos o melón que levo pedindo abrir un mes, pero vamos. O melón teñen que abrirlo na directiva, porque a ver... É que eso, aí está a cousa. O tema da renovación, eso, ollo, cuidado, porque é moita pasta. E non só iso, sino a culpa é de Marcos Alonso ou a culpa é de que Marcos Alonso cheguease ao Celta hai un ano e medio con problemas físicos e que hoxe non hai un solo tío que lle poda dar 2 partidos de descanso a Marcos Alonso porque non hai un central de garantías que xogue por esquerda. Eu que non creo que, sinceramente, non creo que seña por iso de dar descanso. Creo que simplemente Marcos Alonso ahora mismo está nun estado que non sei serán os xogadores que máis minutos levan no Celta. Que non sei que tal, pero... E variantes hai. Sí, variantes hai, sí. É dicir, Manu Fernández xogou moito a Fortuna pola esquerda. E fixo e ben, además, quer decir, fixo e ben. Os partidos que xogou nesa posición este ano, fixo e ben. Está Ristich que para os partidos que está disponible pode xogar aí tamén, non sei, pero eu creo que variantes hai. O de Claudio creo que é máis que vaya collendo o nivel, a pesar de que teña que comerse 5 partidos malos del, pero que vaya sendo o Marcos Alonso da tempada pasada. Pero a ver, que pasen os partidos e a ver se tal. Pero o estado físico non creo, porque xa fai mes e medio que recuperou da lesión. E iso en Stuttgart pode ser que viña dunha lesión dun mes, pero xa estado físico un mes e medio despois. Claro, pero debería de estar, pero tú velo físicamente a ese nivel, quer decir, porque nin corre para atrás, nin anticipa, non o vexo fresco en ningún momento, nin girando, nin... Non sei. Pois non sei, pero a ver, se é estado físico, iso xa non é de non ter regularidade. Iso xa é de ir costa abaixo. Ese o estado físico de agora sen ninguna molestia é así, non sei por que Canas Cabal a renovar, porque como eu xa dixen no anterior podcast que a Fran Beltrán non hai intención de renovalo, e xa o dixo el na rolda de prensa, tamén digo que a Marcos Alonso sí hai intención de renovalo. Claro. E non vai ser barato, que pode baixarse o soldo, sí,
pero es barato que non vai ahora ser. a plantilla e non vai ser. Entón, Non. para ter un xogador que non este ben físicamente e teña un soldo medio alto, aínda que o vai ser medio alto, pois non sei. Pero a ver, que me vou dar ramas. Marcos Alonso, para min, o outro pufo é o señor Ilais Moriba. Creo que este é un partido que Ilais tiña que haber sido como un coitelo en manteca, porque se ven Pablo Durán e Jutgla puderon aproveitarse do traballo oscuro de Borja Iglesias e fixeron de todo nos carrís laterais. Para min faltoume moitísimo máis de Ilais Moriba en un partido con espazos. Es o box to box que temos, o sea, é un partido ideal para él, e eu non vin que cando Borja, para min é un movimento natural, ao igual que ten Borja nas costas a Pablo Durán e a Jutgla por las bandas, non sei como cando Borja non baixaba e daba os balóns de cara a Sotelo, non sei por qué, porque o central seguía todo o rato a Borja Iglesias. Cando non era de Jong no medio, porque Borja aparecía, estaban aí Araujo detrás dela agarrándolo e Cubarsí. E non sei por qué non aproveitaba esos espazos Ilais nun desmarque en ruptura polo medio. O sea, para min era un partido para que Ilais fose o MVP clarísimo do Celta, e faltoume cousas, pero en todos os Que animalada, Alex, que animalada. Pufo Ilais Moriba. No ataque e na defensa. Eu non podo estar máis en desacordo. Que animalada, tío. Yo tampoco estoy de acuerdo, pero... O sea, pareceme radical de decir, joder, este tío tiña que ter un balón de oro. Me cago en Dios, vou lle dar o Pufo. A ver, este tipo de partido, se tes dos perfils no Celta que poden aproveitar este partido, pero unha barbaridade, son Pablo Durán e Ilais Moriba. Para min, uno aproveitou e outro non. O sea, o que me estoy a exixirle a Ilais Moriba non se lo voy a exixir ni a Hugo Sotelo, ni a Damián, ni a Fran Beltrán. Sí. Pero creo que Ilais Moriba pudo facer moitísimo máis dano. Moitísimo máis. A miña opinión. Sabedes que sempre teño un puntito o mundo non está dado. Para min sí. Aí está, o sea, un puntito de Alex. O sea, se temos outro partido así contra cualquier rival, eu agardo de Ilais Moriba que sea o MVP de partido. E para min non. O sea, non tivo moitas recuperaciones, non estivo precisamente na creación moi lúcido, en defensa non robou 15 balones, non pisou área en 5 ocasións, non sei. Pero contra o Barça, o sea, de un estilo Paul Pogba, por así decirlo, que con tantos espazos faga sangue na defensa do Barça. Bueno, na defensa do Barça, por chamarles algo. Porque o partido do Barça en Malaios, en Brujas, es para que, o sea, se un equipo quere ganar a Champions con esa defensa, pois non a troco pola de Celta, xa es decir, Pois se outro quere ganar Europa League con esta, estamos de carallo. Bueno, os meus... Mira, ollo, Magdalena Campos non hai intención de renovar. Magdalena non hai intención de renovar a quen? O que dixo Carreira, Fran Beltrán ou... Oye, Magdalena, eu empezo a pensar que Magdalena é a muller de Claudio Giraldez ou algo polo estilo. Porque xa outro día dixo que non tiñamos nin puta idea das contas do Celta e tal e cual. Magdalena, dá cara. No. Pero outro día saliu defendendo a presidenta totalmente, así que non creo que non sei se será a muller de tal ou pode ser a cuenta B da presidenta, ollo. Estaría moi ben. Nos ven dar caña. Magdalena, danos unha pista. De onde ves, Magdalena? Por Dios. Se fose así, Marián, xa sei que estás casada de todo, pero eu sigo solteiro. Estaba lendo aquí un mensaje, digo, que está dicindo este? ¿Qué está dicindo este? Pero que borrachera leva este tipo? Se o chegas a decir fai mes e medio, pois igual a pillas coas defensas baixas, pero este mes foi intenso nesa casa, non sei... Sí, é verdade. Este mes gañouse... Igual aí estes máis posibilidades. Ollo, de Moaña, Magdalena. A ver se vai ser... Sempre fui moi burro e escollí moi malas mulleres. E se Magdalena Campos é a irmá de Luis Campos que quedou a vivir en Moaña en frente de Iago Aspas. Moi ben. Sería ideal. Sería ideal, sin duda. Chegou o segundo plato. Carai, pero iso que é? Pero este tío come como un camión, que animalada. Pero é unha da maña, tío. Dache de comer aí. Pero vai se yo vouche un pouco que non dormir, joder.
ten cuidado que igual no San Martiño vas, Tú mira, Mingueza, ¿cómo Igual te está, está joder? cebando, Iso Igual te así, está cebando e... Antonio recolleu baba aí. Oye, non é por nada. San Martiño é hoxe, non? Ahora mismo. Pode Bueno, ser. pues ahí está. Aí está. Pues ten cuidado, Alex, porque... Claro. Ten cuidado, estate cebando. ten cuidado, Alex, ten Igual cuidado. pola mañá Nunca, parece que nunca colgado. mellor. Claro, claro. Es la hija de Campos, pon Quintas por aí. A Marcos. A Marcos o qué? Magdalena. A Marcos, que non hai intención de renovalo. Ah, Bueno, pois sinceramente, Magdalena, se non hai intención de renovalo, pareceme máis que lógico, porque o sí, rendemento sí, está sí. sendo nefasto. Eu, Marcos, con un ano máis, eu tampouco o vexo neste equipo. E, como vimos dicindo, hai xogadores dese perfil de central esquerdo que saia ben co balón e iso, que quedan libres de contrato. É dos que máis xogaron esta tempada, polo que estiven a ver, uns 750 minutos case. Bueno, Bueno, eu tamén o mirei e Antón, pensei que non había xogado tanto, Antón, estamos che dando aquí unha tabarra entre nós e Madalena que non arrancas, Marcha, por favor, marcha, que me senta mal verte... No, bueno, o que pasa é que, bueno, se vedes por aí, pois xa vedes que esa é Xuxo de a noite, non? ventá, a fiesta, está xa todo escuro. E a chaqueta Estamos... esa blanca que tes aí, iso que vai de orquestista. Tocas tamén aí Pois, nunha orquesta ou... eso é por se teño que ir a algunha cousa así máis oficial, entón poño por riba e semella que estou Cuidado. mellor vestido. Pero pero case que non o utilizo nunca, porque Tocas algún poucas instrumento musical? un pouco a Antón? guitarra, pero uns 4 ou 5 acordes, suficiente para tocar un par de cancións de country e xa está, non? Pero Ok. pero non, Pero bueno, desgraciadamente non. Foi eu basta. estudiei música no Conservatorio de Vigo cando era pequeno, pero só os 2 primeiros anos de solfeo, porque despois me deron un clarinete e eu non podía Hostia, tocar un o clarinete clarinete. porque tiña problemas de respiración cando era pequeno. Pero gusta moito a música, toco un pouco a guitarra, pero así sen ningún virtuosismo, máis ben a romper cordas, máis que a outra cousa. Pero Dice non, Tino, o que quería dicir é que estamos pois a uns 4 grados, esta noite estaremos baixo cero, así que teño que liscar antes de que comece o xeo a chegar por aí e a dificultar pois conducir para casa, non? O viaxe para casa que son aí uns 45 minutiños. Pero bueno, sempre un placer estar convosco e formar parte do debate e escoitar esas discusións interesantes sobre o Celta e nada, pois unha aperta aos tres e tamén a toda a audiencia penso que este descanso que chega pro Celta en Liga e tal e cual, que a min non me gusta nada, como sempre digo, eses paróns de seleccións pois deixoos para outras persoas as que lles gustan máis os partidos de seleccións e tal. A min os partidos de seleccións gústame no Mundial e pouco máis. Borja Iglesias que non se lesione, que traballe con España, pero sobre todo que se garde pro Celta que onde realmente nos interesa. Penso que lle vai vir ben o Celta este pequeno descanso. Penso que sí, realmente. Despois desta derrota creo que é un bon momento para seguir traballando e sobre todo para que Claudio, despois de xa varios partidos en Europa, en Liga e tal e cual, pois poida pensar un pouco en cal vai ser a estrategia de aquí o remate dunha tempada que eu penso que vai ser complicada. Agardo que os resultados acompañen, porque sí que vin unha certa mellora nestes últimos partidos, pero vai ser unha tempada longa e, bueno, pois aquí estaremos para comentar. Alex, Pablo, Mario, un placer, seguide aí a parolar e vémonos na vindeira ocasión. Chao, Antón, a Modiño. Chao. Modiño, chao. Bueno, estou lendo por aquí, xa nos falan de inversores do Atlético de Madrid. Eu non estou enterado desto, a verdade. Oye, o ano pasado eu puña de objetivo xogar a Europa League. Este ano, como objetivo da tempada, gustaríame que Magdalena entrase en directo algún día aquí a falar do Celta. Acollería desa Magdalena en riguroso directo? Por suposto. Que veña Madalena, que
O mismo que me filo con Alex, filome con ele, sin problema ningún. Pero é que piloto... E Alex, eu penso que pasa o mesmo, que non distingue a quen lle ten que discutir ou faltar ao respeto. Efectivamente. Somos persoas que somos Claro, sinceras así. Eu, mentras non me falten o respeto a mí, eu non falto o respeto nunca. Animales É un dicir de divulgativos, faltar respeto. Eu É un dicir, son como o Celta de Claudio Xiralde, máis defensivo. Eu me defendo, non sou ofensivo. xa moi defensivo. Pero do inversor do Atlético de Madrid, que dixo? Non me entero. Quiero No sé saber cómo está o tema opinión, aunque no sea tema Celta, ¿qué opináis lo que ha hecho hoy el Atlético con el nuevo inversor? Si fuera el Celta, ¿estaríais a favor o en contra? estou fora desa información, non sei Eu que tamén. Estou forísimo, Non sei, pero igual, non sei se os acordades a información que soltei polo grupo fai 2 meses. Non me acordo ainda, non me dou Igual, conta. igual o que pase co Atlético de Madrid sí que ten que ver co Celta. Non sei, pero parece que meteron moita pasta, ¿no? Apollo Sport ¿En serio, Capital... Mario? Ah, no, espérate, Non me dou espérate. conta. Apollo Sport Capital ha adquirido el Atlético de Madrid, ahora es un accionista mayoritario. El grupo tiene la intención de invertir capital adicional para respaldar sus planes a largo plazo. Que sí, que son accionistas mayoritarios e que meten moita pasta e que con eso van a fichar a Mbappé. Básicamente. Bueno, eu estou tranquilo con o modelo que ten o Celta, verdad? Ahora mismo. Ti te acordas o que dicen no grupo? Fai 2 meses deste tema ou non? Non me acordo. Vale. Entón non me da culpa. Pois igual Non non me dicen acordo. nada por este grupo. Igual foi polo polo outro, Igual Eu non me foi dou polo conta, outro que non estou e que Eu- constantemente mencionades aquí. Sinto non poder ser Vale. de axuda. Eu non vou decir nada máis, pero igual xa darei máis detalles no grupo. Non quero No que non estou eu. alarmar públicamente a nada, pero igual o que pase co Atlético de Madrid ten moito que ver co Celta futuro. Pois xa non me entero de nada. Para acabar Vale, pois de non enterarme. agora vou verificar se o dicen e pasou desapercibido, pero se non é así, o sea, fai cousa de mes e medio, 2 meses, entereime de algo que tenme acojonado. Acojonado incluso. Malas noticias, moitas. Gostaríame facer unha mención que nunca falamos aquí das Celtas nin eso, pero van líderes, estamos aí en 0,2 divisións de que empecen a sacar cartas no FIFA e poide evolucionar Cuidado. tamén mulleres da Celta. Cuidado, un Ana Toubes de 90 de media. Ollo, cuidado, Sí, señor. Ourensana. Pouco se fala de Ana Toubes, Sí, señor. Bueno, Tú es localismos demasiado graves, Pablo. son Que racista total. tiras polas barres para casa que eso, sí, non teño ningún tipo de criterio. Eu non sei se xa pasou de independentista galego a independentista ourensán. No, Pode ser. eu vou votar a Vox Ourense. Primeiros Ourense. primeiros de aquí e despois o demás. Jacome vaise apoderar de todo Ourense. Si non está xa. Bueno, Dios mío. Se mencionamos as Celtas, tamén a tolemia dos rapaces do Fortuna deste fin de semana. hostia, que animalada. Empezar perdendo 0-3, Que madre mía. animalada, irte 0-3 o descanso. E acabar 4-3. Sí. Mira, E en Magdalena, Barreiro, Fortuna. que igual se dá un pouco menos a eso. On fire. Home, Fortuna non sei quanto Hai lle queda mimbres para aí, pillar o eu Tenerife quero xa. decir, Hai mimbres aí, mimbres, non. Hai outra Digo, xeración. Hai o mimbres primer todos os equipo. anos, joder. De Claudio Xiraldez, o sea, ahora mismo teño 5 ou 6 nomes que os posco primeiro equipo e non desentonan. Estou O sea, de non acordo, desentonan pero para nada. o tema é o día que se vaya Claudio, porque eso en algún momento vai suceder, non sei cantos anos estará, cantos tal e iso. Pero o día que se vaya Claudio, quer decir, tal e como temos montado ahora o Celta, tal e como iso, sacando a xente que se está sacando, o bo traballo que está a facer, penso que vai ser para min máis importante o ter un entrenador que lle dé continuidade ao proxecto de canteira que siga vendo que calquera outra cousa, porque se nos desviamos dese camiño Bueno, pero- vamos a tapiar moitísimo talento con sentimento da Hombre. casa que vai sair de aí, porque creo que hai un traballo aí da canteira desde abaixo que é espectacular, que por certo por aí anda Alberto Suárez, que bueno,
que eu pois fun en épocas do Villalbés, pois Ollo? fun compañeiro de seu pai e todo iso en tema de adestramentos, en tema de, bueno, tamén andaba un pouco de delegado, estaba co Villalbés daquela, andiven un pouquiño así, levaba as escolas deportivas eu, cousiñas, e Alberto pois conocí desde pequeno. O sea que se en 5 anos seguimos aquí en directo, será o teu protegido, será o teu Hugo Álvarez. Pode ser que Obligarás defenda capa a espada facer, aquí a facer Alberto, emojis claro. de Alberto. Moi ben, bueno, tamén. Quen sabe? Que digo eu quero pensar que o tema Claudio, independentemente de que hora chegara Benítez, igual Benítez en concreto non, pero me ten que sentar un precedente para que chegue un adestrador e poña un ollo aí abaixo e decir, oye, si me saen 3 ou 4 todos os anos, non podo pechar as portas ao campo, quero decir, isto terá que supor tamén. Pero refírome, por exemplo, votan agora a Claudio, que sexa, imagínate, pasa unha locura, votan hoxe mismo, o sea, cousa improbable, obviamente, pero a quen fichas ti? É que eu solo se me ven de nome de así decir, alguén claro para poder fichar e decir, pois este tipo pódeme valer, solo se me ocurre unha persoa. Bueno, ocúrrenseme dúas. Guardiola. Unha Freddy, obviamente, unha Freddy que siga co proxecto, e outra podría ser Imanol, alguacil, que un home que tira de canteira, que tal, algo así. Pero quero decir, tampouco se me ocurren Algo así grandes nomes. ou alguacil? Algo así con alguacil. Pero quero dicir que tampouco ese tipo de entrenadores que de verdade tiran de canteira e son valientes de verdade, hai realmente poucos, Sí. Pois mira, se tes sorte coas túas indirectas con Marián, podes fallar de min, que eu tiro da canteira, se me dan Madalena, apunta. Pro canteira tamén, así que métome aí rápido. Qué barbaridade. Outra cosa non, pero como coñecer aos rapaces os coñezo ben, así que Jaime Soto está pondo. O Madalena non te quero asustar, pero sei que ligaches neste post. Home, non é ligar, joder, No. Non sexamos tan... Estamos coa coña de que Madalena pode ser a cuenta B da presidenta, claro. Entón estamos aí co tema. Pero non é ligar, a min de verdade, o sea, si en vez de Madalena for de Madaleno, interesaríame exactamente igual. Porque fala con certo criterio de cousas que non temos nin puta idea. Correcto. Hostia, Madalena algo sabe, Madalena. Algo sabe. Algo se trae entre mans. Algo ten no forno, nunca mellor dito, Madalena. Eu cando vexa a Marián o próximo vou voulle dicir Madalena, adiós. Vou llevar Madalena. Ai. En fin, Madalenos, que eu mañá a 7 da mañá entro pola porta do traballo e mañá sorteo de Copa do Rei. Ai, mamá querida. Que non lle toque o puto Ourense CF o Celta, por Dios, É o único que pido dese sorteo. Porque non me gustaría que viñera aquí o Celta a encher o campo cun equipo de azul enfrente. Tamén é verdade. É que a min sinceramente, vendo polo equipo, eu creo que ao equipo o que mellor lle vene Ourense. O sea, porque irte a Numancia con estas temperaturas ou irte ás Islas Baleares a pegarte ese viaxe. Bueno, oiche, Ourense tamén fai frío de carallo nesta época, Sí, fai frío en todo o norte. E tú non viche como está ese campo, Tú non viche como está ese césped. Que igual xoga máis en contra. Vitoria e Soria son cousas aparte. É dicir, Gasteiz e Soria están aí. E logo van Pucela e Burgos. E logo xa todo de máis norte. Pero vamos, o frío de Galiza, sinceramente, eu que estiven nas dúas partes, non ten nada que ver co frío de alá. É como dice os do Bilbao tamén di, no? Aquí moito frío, sí. Vais a unos kilómetros a Vitoria. Para min, o sea, Soria, o digo en serio, Soria é unha barbaridade. Inverno es, o sea, Pucela tocoume, sí, totalmente. Tocoume en tema eólicos, tocoume un inverno moi cerca do inverno ir ali. Eu quedeime acojonado de decir Dios, o sea, en plan, para decir, o sea, para queixarme do frío, que non son nada frío. Pero ali frío, pero exagerado, sí, concordo. Xa facía frío en Astorga, Dima Dialevo, que viuse cun punto da Unión Deportiva Ourense este fin de semana. Eu de Soria non, pero de Pucela chegáballe de carallo o frío que facía por ali tamén. Que barbaridade, sí, para mí, inverno. No top de aquí están Vitoria e Soria no 1,
Pucela e Burgos tamén no 2. Mira, eu recordo un momento completamente traumático en Valladolid, que era salir de clase ás 9 da noite, época COVID, e co frío a goma das mascarillas de atrás facíame feridas nas orellas. De decir, Dios, que llevo un frío aquí que me está tirando. Bueno, lamentable. En fin, amigos, que haberá que ir dormir, que palmamos. Bueno, que vamos a facer? Eu estou moi tranquilo, a verdad. Estou moi tranquilo co que vexo. Estou moi tranquilo pensando en que por collos hai que fichar un central. Non sei se será en inverno co Gallá, pero próximamente tenemos que empezar a mirar aí atrás. Eso vemos unha reencarnación ou un... Pues para min, antes que central, hai outra posición que creo que se debe reforzar antes. Que é? A media punta. A media O- punta. obviamente, a media punta. O sea, creador. E antes incluso que ese central, ou eu reformaría outra aínda máis. Que probablemente sería o carril esquerdo. Con un xogador que sí que dé partidos aí sin que se lesione nin que faiga tal. Pois eu vou polo central, sin duda. A non ser que vexamos un gran Joel Lago, un gran Carlos Domínguez ou que Manu Fernández saca pelota como Beckenbauer, pois non sei. Non podes fichar un central para un plantel que xa ten 8 centrales. O sea, Correcto. Bueno, pero contamos que Sí, salga sí. algún dos que dai, non? se fichas un central e polo que sexa tampouco funcionan 6 meses, de 25 fichas tes 9 centrais. Pois nada, que volva O sea, Jailson. Non pido máis. Pois mira, igual, xogador infravalorado igual. Non está ya Bueno. eso Non sei se será o caso. Manquillo. Eu creo que estamos a notar moito a baixa de Manquillo. Sí, señor. E de Benítez Fichou incluso. por alguén? Fichou por algún equipo? Está sin equipo, podemos... Home, quen Pois vai está. querer o flipado ese que quería xogar antes que a Javi Rodríguez? Pero para onde va? Bueno, en fin, mandamos aquí unha Tiñamos un aperta a fodechincho, Manquillo. tiñamos un fodechincho na casa e non Como sabíamos. adestrador de canteira, como ves a Manquillo? Como? Como futuro adestrador de canteira, como ves a Manquillo? É xogador do Celta, gustalle moito a canteira. Está ben? Para seguir a línea de Claudio. Eu que sei, Nimpo Vilalbés. eu que sei. Ven o Igual, Vilalbés empatando o Compos. igual pa criollos, igual pode valer. Mancebo en vez de Manquillo. Bueno, amigos, que... A ver que facemos. Oye, eu estou intentando mascar algunha entrevista ou algunha historia. Pero mira, Temos parón se de dice, seleccións. ya está fichado, non sei que tal, dixo que sería o central ou media punto. O E media tenemos punta. una gran ¿Cómo? y tenemos una gran venta, uno que está en las Américas. Oye, o media punta se estuviera fichado, o sea, en plan decir, sonou moitísimo e acaba contrato Diego Luna, que é un xogadorazo, Está na MLS, pero oye, cuidado, O media punta ten nome e apellido. Claro. Está no Real, non? Claro. Ben O media cedido. punta o Celta ten nome e Sí, apellido. ben cedido, hostias. Ben cedido. Ben cedido, carallo. Tenemos unha gran venta que está en las Américas. Eu non sei se Tadeo Sí, Allende bueno. será unha gran venta. Gran tampouco. Gran Non tampouco. gran tampouco, pero unha boa venta, sí, non? Entre Luca e Tadeo sacaremos 5 kilos, como moito, non? Hombre, máis. Mais... Tadeo, eu penso que cerca de 10 igual. 7, 8 10? penso que se Bueno, sacan, bueno. Eu creo que 7, 8 anse sacar, Eu creo que se recuperan os 4 e pico, 5 e para. Outro día doblete para ir a semi, se un golazo de Vaselina que... Sí, que hoxe. man- Vaya golazo de Vaselina, colega. Bueno, Sí, entonces a cousa para despedirse a este directo é que efectivamente Magdalena sabe cousas. Pois Magdalena, Sabe cositas. esperamos no próximo, non sei se pa semana ou dentro de 2, porque temos parón de selección. Se non vimos Magdalena crepamos. Eu sigo dicendo que hai intención de renovar a Marcos Alonso, pero bueno, a ver que... a ver quen ten Para mí razón. sería un alivio que Magdalena Magdalena teña, dixo que non. pero a miña info ven da mesma fonte da que me dixo que con Fran Beltrán nada de nada, así que non sei. Pois A ver, o de Fran Beltrán tamén canta un pouco, pero bueno. Sí, Tadeo canta mal, está además. xogando, vai si está xogando ben. Bueno, Tadeo, quizáis, quer dicir, igual tal e como se xogaba o ano pasado, igual non encaixaba tanto porque só tiña sitio na punta ou tal, pero tal e como se está xogando agora,
supoño que porque as ventas son necesarias, pero Tadeo é un xogador que podría encaixar moi ben neste sistema agora mismo. Aos Sí, espacios xa está colocado. un perfil para Gran, pero con moita máis definición se cabe. Así que para o sistema de Benítez viña como anillo al dedo. Eu xa Sí, claro, claro. levo dicindo tempo, eu son un enamorado de Tadeo porque xa o vin en Argentina, o sea, é un xogador moi bo. No Inter de Miami tampouco está moi aproveitado, porque aí pasa o balón por Messi e non aproveitan a Tadeo É Messi un todo puto o que o inútil poden e non aproveitar. potencia os xogadores. E digo que pasa o balón por Messi e Messi un puto inútil e non potencia os seus compañeiros. A ver, inútil no, pero xa non é o Messi que veron nosos ollos, pero que digo, que aí xogan moito, a famosa frase de xogan para, pois eu Home, creo non que se ha jodido. xogan moito para Messi e ten outros perfis como pode ser o de Tadeo moi desaproveitado, pero aún así é un xogador moi bo. O sea, Tadeo é o que dice, nun equipo de media taboa da Liga, non sei, un Valencia, un Mallorca, un tal, e aquí se sae. É moi bo, e a venta preferiblemente que sexa a MLS e non que sexa rival noso. Pero xa te digo que para xogar aos espazos, para facer un apaño esta tempada, eu veo a Tadeo moi aproveitable. O que di Mario, para iso hai que ten que salir xente, porque xa temos 25 fichas ocupadas. Pero se agora podes sacar 8 por Tadeo, porque o que está a facer na MLS, se o deixas a segunda volta e acaba nun Celta europeo con 6-7 goles, pois igual os 8 convértense en 15 ou en 16. Efectivamente. Porque non é o mismo facelo en Estados Unidos que aquí, en Europa. Dá por aquí Jaime Soto outro nome, con isto pechamos. Non só Tadeo, sino tamén fala de Manu Sánchez, que lle gustaría verlo en Vigo. A min é que tampouco me disgustou en exceso un Manu Sánchez cando estuvo no Celta. Penso que o posto de carrilero habería que ver que tal lle senta. Pero bueno, é que para min é o posto del realmente Manu Sánchez. Dende logo un xogador de primeira validísimo. Que a ver, claro, que pasa? Que a ficha que cobra Manu Sánchez sumada a que a nivel salidas é moito máis fácil colocalo a él que colocalo a Ristis, pois que blanco e en botella. No, pero Ristis remata contrato esta tempada, o sea, tampouco hai que tirar con el lo que queda e xa está. Sí. Bueno, pois vou López, eu creo que o flanco esquerdo vai ir bastante mellor. Fer López que estará pasando ben o bo de Fer López. Para despedir, amigas e amigos. Joel López. Joel López. Sí que Fer López. Non sei se casa nese perfil esquerdo. No, para mí non. Bueno, pero digo eu, para o ano, a pesar de Joel López, ficharíades outro lateral barra carrileiro? Sin duda. Hombre, eu non renovaría a Marcos Alonso, ficharía para aí, para o central esquerdo, un xogador con súa... Central lateral... Incluso para máis arriba. Carrileiro, es que a min Hugo Álvarez gustame moito aí. Gústame moito. A min tamén. E con Javi Rueda de Carreira e se queda Mingueza, para min, a priori, temos carrileiros moi diferentes e moi compatibles. Que vos parecería Javi Galán neste Celta? O que digo... Son todos dereitos, pero regalar a Mingueza, pois, pode desesperarnos. Eu creo que son a persoa que máis caña le din neste podcast a Mingueza polas actitudes e tal, porque ninguén pone en dúbida a súa calidade futbolística. Exacto. Pero regalar un xogador así, eu creo que a Mingueza eu tentaría renovalo, costase o que costase, aínda que sexa, como dicen con Alfon, se non contas con el porque tes un recambio, renóvalo e o vendes. Pero un activo así que o Celta o deixe libre, non sei hasta que punto é positivo. E logo Javi Rueda e Carreira para min son absolutamente intocables, e Hugo Álvarez aí motívame moito. Así que o carril a priori para un apaño tes aí a Joel López, que a igual que de central, de carrileiro tamén o fai moi ben. Tes a Gavián por debaixo tal, eu carril en principio non ficharía. Se te volvo a Pampín. Refírome
Se Pero regalan a refírome- Carlos Vicente, por exemplo, pois igual tirome de cabeza, sabes? Pero Pero eu digo, entonces, que ti ficharías entonces, como dis, un perfil central que tamén fose Total. lateral defensivo, que puidese tal. isto, un perfil Marcos Alonso, un Mica pero Mármol. máis Casi joven. nada. O sea, Un Mica Mármol. Mete doblete, creo. Este fin de. por exemplo, a ver, a mí Mica Mármol defensivamente, pero co trato co balón e ofensivamente, ben. Eu non sei, eu sou da escola de sé que é imposible, pero un bollomo vendríame de perlas. Un bollomo zurdo. No, sí, un Lamine Yamal, pues igual tamén para darlle algo de descanso a Pablo Durán ou a Ferran Juzguela. No, pero, o sea, o sea, que teña bo trato de balón, pero primeiro que cumpla defensivamente e logo tire para arriba. O sea, a mí un central moi bo co balón nos pés, pero blandito, creo que Xa temos seguimos algo. como estamos. Sí, Hai todo. un xogador que non me acordo, é que non me sale o nome agora. No Famalicao, holandés, 1,94 mide, zurdo. No, Gustavo, obviamente esa é a miña debilidade, ese non. Pero é central tal e tamén ten calidade suficiente como para poder xogar de lateral zurdo. Aparte, pegalle ben as faltas e todo iso. Non me sale o puto nome agora. Está Pero enamorado queda do libre Famalicao. Queda libre tamén. No, é que vi claro, de ver o Famalicao polo puto Gustavo Sá tamén me fijei en outras cousas. Xa de paso. Ese tipo é Bueno. moi bo. Mentre Mario pensa e lle dá a cabeza, pechamos en Quisa. O 54% dos encuestados guste o estilo do Celta esta tempada e o 46% non. O sea que gaña así por pouco, Gaña así por pouco. Bueno, aí o temos. Eu creo que para despedir este fantástico 13 directo... Justin de Haas. votos. Ya... Sí, Justin de Haas mide 1,94, zurdo. 94. Mide 1,94. E vai de cabeza que é un escándalo. Quer dicir que é algo para o Celta que sería maravilloso, para ataque e para defensa. Unha salida de balón espectacular e o tipo en defensivamente moi bo. O sea, en plan, é bo. O tema é que é un xogador pues, que a min e queda libre. Pois apuntamos para o vídeo de os nosos fichaxes de inverno para o Celta, non sei, tal igual. Pero que os partidos que vin precisamente o Famalicao por o tema de Gustavo Sá, que estou eu con el que non cago, pois fijéime nel. Bueno, pois outro día que non sea unha da mañá falaremos do Famalicao. Deberíamos facer un especial Famalicao, de hecho. Especial Famalicao. Sería un bo contido. Novos suscriptores gañaríamos, desde logo. Ainda estou agardando o especial Fortuna. Os celtistas merecen tamén que demos máis atención a Fortuna e ter a Madia Levo no chat. Estás te rindo, pero Famalicao vai quinto na Liga Portuguesa. Famalicao, que me quero ir a dormir, deixate de Famalicao e de Dios, por amor de Cristo. Aparte, non se di Famalizao, non cabe a posibilidade de que se... Eu digo Famalicao, non sei, non tengo non ten nada, non? Famalicao, non? Eu digo Famalicao, sempre dixen Famalicao. Como Colacao. Famalicao. Sí. Bollicao, Bollisao. A ver, que nos dicía Madia Leo por aquí, para cerrar este directo, que veña Tadeo e así metemos a Jones, para que xogue Tadeo Jones. Oi. Con este Festival del humor. Despedímonos. Pechamos o chiringuito e eu vou dormir a mona, que falta me fai. Vémonos no futuro. Non sei cuándo, pero volveremos, se Dios quere. Volveremos. E que volva Antón tamén, que vaya a modo pola carretera, que é o que de verdadeiramente compre. Bueno, vémonos na próxima. Hoxe non te fixaxe nunha cousa. Entrou Antón, pero como lle dixen o tema de que da súa conta de tal, de que entrou, porque pideu o enlace outra vez, entrou e poñía Antón García Fernández e todo iso, e non saiu o pingüino, Sí, dime conta, cando usa o ordenador en vez do móvil non sai o puto pingüino. Sí, vai ser un pouco de aura incluso. Bueno, que vamos a facer? En fin, que nos vemos por aí cuando toque. Recordad, celtistas, podedes ir a Bulgaria por 400 euros, ida e vuelta. Este tío hasta que non venda o paquete este de... 400, é un regalo. É un regalo. Un agasallo. Seguro que por 200 e este está cobrando en comisión outros 200. Eso digo eu. Vai liar a pobre Magdalena para ir a Bulgaria e pagar un dineral.
Que barbaridade. Estou nos avións. É un patrocinador oculto desta canle. Sí, sí, é tan oculto. O sai de Europa. É tan oculto, é tan oculto. Bueno, amigos, vémonos na próxima. Aperta dos dedos. Chao, chao, boa Chao. noite. Boas noites. Bueno, amigos, pues marcho cagando. Isto é imposible marchar a unha hora decente. Mira que digo, hoxe non hai moito do que falar, tal e cual. Impresionante, absolutamente impresionante. Xente querida do fantástico diferido, que outro día deixei un recado do diferido e cortouse a emisión e non chegou. Quero pedirlle a xente do diferido que lle dé, por favor, un pouquiño o coco e pense que exxogador do Celta lle gustaría que entrevistáramos na canle. E vamos a intentar para este parón de seleccións. Que diga un protagonista que lle gustaría que fora entrevistado. Nada máis, amigos. Despídome. Deixo vos pensar, Pensade ben, a modo, e cuidado.